Vale, moi ben. Boa tarde. Aquí andamos. Creo que está todo disposto para facer o directo de hoxe. Estaba tratando de facer reconto de cantos directos levo. Hoxe día 14. Empezamos o 1 de setembro. 1, 8, 15, 22, 29, non? 29. Non estou facendo mala conta. Foi o 2. Debe ser xa o quinto, o sexto, quizás máis directo que facemos, sobre todo de GeoGuessr. E estamos aquí para hoxe falar de pontes, porque foi unha semana de pontes festivas e imos acabala falando de pontes físicas. Que tal, Repolete? Boa tarde. Que puntualidade, eh? Hoxe, eso que andades por aí puntuais, alegro-me moito. Que tal vai todo? Que tal vai a tarde? Que tal vai o día? Como sempre. Moi boas, do Pico, que tal? Que andades? Alegro-me moito de que veñades por aquí. Como estaba dicindo, imos facer algún mapa de pontes galegas. Empezamos con pontes metafóricas e acabamos con pontes reais. E a ver se somos capaces aí de identificar algunhas pontes galegas. No mapa vai haber algunhas pontes que son bastante fáciles de recoñecer e algunha outra que quizás é un poquinho máis difícil. Así que, como sempre, podedes participar, xogar no chat que se pode cambiar a escena. Aí temos o Charguesser. Vou pechar outro. Non vai a ser que nos interfira un con outro. Ben, imos buscar xa o mapa. Xa digo, un mapa de... Creo que son 35 mapas... Perdón, 35 pontes galegas. A ver se teño por aquí. Os meus mapas. Que teño bastantes, xa. Algúns están aí en proceso de edición. E algúns outros xa están rematados xa para xogar. Teño algún por aí preparado para facer tamén nas próximas semanas. E este onde o teño. Por aquí abaixo, Prazas de Galicia. Tamén teño un de Prazas que faremos próximamente. Este de aquí. 38 localizacións. Son pontes senlleiras. Aquí o de senlleiras, ben, algunhas senlleiras e outras que quizáis xa demasiado xeneroso dicir que son senlleiras da xeografía galega, pero algunhas delas sí que son bastante coñecidas. Como sabedes, para xogar é moi fácil. Animadevos a xogar, canto máis xogamos, pois máis entretido é, lóxicamente. O único que hai que facer é tens que facer clic aí nesa ligazón. Ábrese un mapa do mundo. No mapa do mundo tedes que aproximar ao máximo o lugar no que pensades que está a imaxe que vai aparecer despois. Ao facer clic nese lugar que vos pensades, vaise crear un susurro, un whisper destes de Twitch. O que tedes que facer é vir aquí ao chat, compartilo e envialo. E así xa facedes a vosa guess. Así de fácil. Se tedes alguna dúbida, preguntade, que para eso estamos tamén aquí, para ensinar, explicar un pouco como funciona o xogo. Pois, en máis, vos parece, podemos facer unha primeira partida. Os que estades por aí, eu sei que hai alguna xente por aí, probamos, depois se tal, facemos outra partida, ou cambiamos de mapa, como prefira a xente. Aquí, sempre como a xente prefira. Vamos darle o play. Vou poñer no move, sen límite de tempo. Para empezar, vamos a facerlo así, no move. E aí temos, parece que funciona o Charguesser. Abriuse aquí o mapa sen querer. Que tal, Javier Balea? Que tal? Que tal, Javier? Aquí estamos, coa primeira localización, unha ponte galega. Unha ponte galega. Imos facer un pouco de panorámica para ver se nos sabemos situar en que ponte galega podemos estar. Xa sabedes, aí tedes ligazón para entrar no mapa, para abrir o enlace do mapa e poder marcar o lugar no que pensades que estamos. Podo facer un pouco de zoom.
por aquí. Continúa a panorámica para este lado. Hai outra ponte aí tamén máis elevada. E por este lado, non sei se hai algún letreiro. Temos letreiro, pero temos o letreiro, pois, na entrada da ponte. Se queres que ensine algunha parte concreta, pois decídeme. Se non... Moi ben, Repoletes o intentou, marcou aí a 9,8 kilómetros. 9,8 kilómetros. Bastante aproximado. Alguén dá máis? Se alguén máis quere probar. Se queredes que faga outra panorámica tamén a fago. E se xa tedes un pouco idea, pois marcades. Pensade aquí, o compás tamén axuda moito aquí. O compás, porque estamos... A imaxe sería aí orientada cara ao norte. No móvil aínda máis complicado. Sí, no móvil é difícil, verdade? No móvil é bastante incómodo. Pois 8 ou 9 kilómetros no móvil deben valer como 100 metros no ordenador ou na tablet. A ver se alguén máis o intenta. Damos un tempiño para a xente probar. Pero está claro que Repolete tiveches cerca, non? 9 kilómetros, se non é unha ría é outra. A verdade é que eu non me acordo de onde pode ser. Pode axudar o da orientación, non? Que mira cara ao norte isto. Damos tempo, vamos dar un poquinho máis de tempo para se alguén quere tamén participar, se non, pechamos e probo eu. E seguramente máis adiante haberá máis xente, porque como pasa todos os sobres, non? Que é moi cedo, e a medida que vai avanzando a tarde, pois vai entrando máis xente. Ben, vou pecho, e se tal na seguinte, se alguén quere participar, pois que se vai unindo. Pecho aquí. Tamén podo reabrir, se alguén quere probar, estivo mirando, eu podo reabrir as gueses e volver dar a oportunidade de facelo. Bueno, eu pola cousa iría por aquí, por esta zona de aquí, pero tampouco teño moi claro. Mira cara ao norte, pode ser por aquí, non me acordo ben. Este podía ser, digo, bueno, norte, bueno, marco aí. Ah, non era aí, era aquí en Miño, non, Miño, isto que parte, Ponte do Pedrido, Praia do Pedrido, Bergondo. Ias marcar, non te esperei por ti, ibas marcar. Perdón, Javier, entón. Ia dicir na Ría de Betanzos, sí, por aquí, non, a Ría de Betanzos esta, sí. Ría de Betanzos, estaba mirando aquí, poña Bergondo, CPA de Bergondo, e aquí... Ponte do Porco aí, Suamiño, é esta zona de aquí, sí. Ría de Betanzos. El Repolete foi a Pontedeume. E eu fui moi lonxe, non me din conta, marchei a Foz, a Ría de Foz. Así que Repolete moito máis cerca. Imos coa seguinte, a segunda ponte de hoxe. Ben, aquí temos letreiro, un letreiro co topónimo. Petín. E se botamos unha ollada á ponte, creo que son dúas pontes, esta ponte e a propia na que estamos. Parece que hai dúas pontes, non? Son dúas pontes que están en paralelo, bastante próximas unha a outra. Hago así un poquinho de panorámica 360. Por aquí. E aí creo que o letreiro está claro que é a mellor pista. Tamén a paisaxe tamén pode axudar a acertar o lugar onde está esta ponte, en que río está. A primeira era entón aí na Ría de Betanzos. Ría de Betanzos. E está... Queres probar, marcar? Marcade por aí.
A ver que sitio é este. Javier Balea acertou aí o lugar. Prácticamente exacto, 98 metros. Moi ben, Repolete se está aí no móvil, aí loitando co móvil, máis complicado de ser preciso. E se alguén máis quere participar, pois é moi fácil. Podo poñer a ligazón outra vez. Aí tedes o enlace ao mapa, e únicamente o que hai que facer é marcar aí no mapa o lugar onde pensades que estamos e compartilo aquí no chat do directo. Non hai que ter nin conta, nin nada. O único que hai que ter é eso, gañas de probar. O sinal é moita axuda, si non fose polo sinal, claro, pontes en Galicia cantas haberá, non? Un montón delas. De feito, é moi fácil facer este mapa, porque somente a cantidade de ríos que temos, ríos e rías. Repolete 90 metros, quedou aí a cousiña moi xusta, moi aproximada. Estades aí os dous, así que lógicamente atopastes aí o sitio, a ponte exacta. Eu sen a sinal nin de coña. Non é da vosa zona, non? Bueno, si os soa un pouco Petín, non? Sabía por onde cae Petín, verdade? Pero se non é da zona pola que adoitades andar, pois, claro, lógicamente é máis complicado. Ben, pecho. Estamos aquí a rúa, ao lado da rúa. Rúa, Petín, e xusto ao lado. E as pontes deben ser estas dúas, deben ser por aquí, esta, máis ou menos. Por aí andábamos todos, bueno. Si, embarcastes na outra, claro. Embarcastes na outra, na ponte eran dúas casi pegadas. A foto está feita desde esta, cara a outra. Por eso marcastes aí, por eso esa distancia dos 90 e 98 metros. Ben, mira, que curioso, marca 5.000 puntos aquí, e, sin embargo, no chat Gesser resta aí un punto. Hai un desconto aí de un punto. Claro, aí foi a diferenza, non? A diferenza dos metros foi esa, foi a distancia entre unha ponte e outra. Como hai dúas. Moi ben, vimos ver a terceira. Pasamos de Betanzos, Ría de Betanzos, a Petín, estamos no río Sil, aquí, e imos ver a onde nos leva agora o mapa das pontes galegas. Outra ponte, non sei se hai letreiro por aí, se hai letreiro apenas se ve desde esta distancia. Vamos ver na outra dirección, tamén hai outro viaducto grande aquí arriba. Non sei se aquí haberá letreiro, aquí a mellor non temos esa axuda. Hai letreiro aquí, pero bueno, letreiro de comercios. A paisaxe é moi bonita, pero non sei se pode dar pistas de onde podemos estar. Vou dar outra volta. Vou deixar aquí, cara ao norte. Daquela ponte que se ve ali ao fondo parece ponte do tren, non? Viaducto, máis que unha ponte de automóviles, unha ponte que tamén pode ser boa pista, porque vías ferroviarias tampouco hai en Galicia tantas, con eses viaductos menos. Aquí triplazo, empezamos a tirar de 3. Bueno, Repolete con móvil, ten que xocar con móvil Repolete, que está claro que é a súa maneira de 7 metros, ou seja, casi 5K. Perfecto, moi ben. Que sería o que Repolete viu aí que lle permitiu saber onde estamos? Porque letreiro non hai ningún. Non se sabe moi ben. O río tampouco, non sei se se pode... Claro, pasaches por aí. Pasaches un ano, ademais, é dicir, con frecuencia durante un ano. Entón axuda, sí. Axuda algo, claro. Pois agardamos aí polo triple de Javier.
Ás 5 da mañá pasabas por aquí, caramba. Pois para pasar ás 5 da mañá é difícil identificar os sitios, non? Pasar ás 5 da mañá e a imaxe, a mellor a imaxe nocturna era máis fácil de identificar, non? Ás 5 da mañá, cuidadiño. A volta víase mellor, se a volta xa había un poquinho máis de luz, non? Un poquinho máis de luz. Está ben. Nestes mapas que son cousas cercanas, non? Cambia moito se son lugares polos que pasamos algunha vez. Sen embargo, cantos sitios de Galicia vas vendo que se pasaches algunha vez ou nunca, casi nin te acordas, non? Ao final movémonos casi sempre polos mesmos sitios, eu creo. Javier está aí preparando o seu triple. Pensando onde pode ser. A imaxe agora está orientada tamén como antes. Vale, tranquilo, Javier. A imaxe está orientada tamén así cara ao norte. Digamos que o que estamos mirando é como marca o compás, o vermello, marca o norte. Nada, pois triple. Como dixeches, triplazo. E a mellor entra, o triple. A mellor entra. Eu tampouco sei onde, na verdade que non me acordo onde é esta. Non teño agora, non sei, non teño moi claro, non sei moi ben a onde ir. Tamén farei un pouco de triple. Se non é triple, polo menos un tiro así a media distancia. Pero creo que Repolete ten garantido o primeiro posto aquí. Entre Javier, que anda por aí probando, e eu que non o teño claro tampouco. 19,8 kilómetros quedaches, Javier. Bueno, a ver o que fago eu. E iso que eu fixen o mapa. Eu marcaría aquí polo... Non sei, estou pensando por aquí a zona desta do río Ulla, por aquí, a 525. Pero non me acordo se é por aquí. Pode ser que... Aquí teño pasado veces a fai bastante tempo. Non sei se é aquí. Pero esta ponte... Non sei, bueno, marco aquí en Ponteulla. Os que somos de Ourense, antes íbamos pola estrada nacional, refírome, era ese paso, todos estes lugares que coñecemos ben, de Ourense a Santiago, moitas veces tamén, o meu pai, e esta estrada, que agora xa non se fai por aí, claro, xa vas por autoestrada, se queres. E era aí. Si, era nesta, agora acordeime un poquinho agora. Era isto, era aquí en Ponteulla, non? Ponteulla, Río Ulla. E valeume o viaducto, que ten que ser a vía do tren de Ourense a Santiago, supoño. Por eso estamos aí. Repolete, claro. É Nacional 525, claro, ia traballar a Silleda, por suposto, entón, lógicamente, unha estrada de moitísimo tráfico, moi importante, non? Estrada que realmente fai Zamora-Santiago, non? Zamora-Santiago, esa estrada toda, un pouco a que vertebra a Galicia interior, provincia tamén de Pontevedra, a Ourense, e a que sigue despois por aquí, 525, pasaches lá unha vez. 525, fixadevos que ven desde Zamora e a estrada, por a que se fixo despois a 52, e eu coñezo a ben porque, bueno, a miña familia paterna ten a casiña justo ao lado da estrada, aquí na Corna, aquí neste sitio. Esta casiña dos meus avós. Así que o letreriño de N525, como que eu teño bastante na memoria desde pequeniño. Moi ben, así que era aí. Imos con esta. Nesta temos letreiro. Na cuarta ponte de Ose temos letreiro. Está o viaduto novo do tren e o vello cun mirador moi chulo. Hai un viaduto aí, hai un mirador aí, en Ponteulla. Non sabía, porque a verdade é que desde que hai autoestrada non pasei nunca máis. A verdade é que por aí, desde que hai autoestrada, nunca máis. Aquí temos letreiro que pon algo de campo fluvial do río Arenteiro. Pon aí río Arenteiro. E temos aquí unha ponte moi estreitiña. Vamos facer un poquinho xiro, parece que por aquí hai un merendeiro ou algo así. Vamos buscar este lado. No data non é autoestrada. O que fago é
Cando fago moitas veces, lóxicamente, Vila García de Arousa, Ourense, o que fago é ir xusto ata a parte que é gratuita, en Lalín. E en Lalín desviarse, pasando Lalín, desviarse, coller a estrada que vai, pois, a estrada por Cuntis, Caldas de Reis, a Vila García. E a maneira que fago eu, normalmente, cando fago Vila García, Ourense, que fago, pois, unha vez ao mes, ou así. Un Castro Grande preto, así. Non sei se é un Castro Grande ou así. A verdade é que non sei. Aquí, nesta que estamos agora, ao fondo tamén hai pista polos edificios. Por este lado creo que non hai moita máis. Aquí as pistas son o letreiro, a Río Arenteiro, a ponte e os edificios que hai dese lado. Son as pistas. O de Arenteiro é unha pista bastante boa. Noto aquí as que saen, Tribulla, e agora temos esta. Repolete se marcou moi cerquiña, 1,2 km, estás no concello. O Río Arenteiro, que tamén é unha boa pista polo fútbol tamén. Equipos de fútbol así. Sí, podo volver a poñer o letreiro, por suposto que sí. A ver, ampliamos aí, facemos zoom o máximo que podemos. Pero pon paseo, non? Campo non, pon paseo. Din antes un campo paseo fluvial do Río Arenteiro. E unha ponte aí estreitiña. Que tal? Boas tardes, Susamama, aquí andamos. Se te queres unir aquí o mapa de Ose, que vai de pontes galegas, estamos aquí identificando distintas pontes de varios lugares. Así que, si queres e podes, encantados de que xogues tamén con nós. Repolete se embarcou, xa quedou aí a 1,2 km do sitio. Javier está aí tratando de atopalo no mapa, seguramente. Vas no coche, vale. Se che dá tempo, vale. Si, estamos como normalmente estaremos ata 6:30, así que mellor si che dá tempo, fenomenal. A ponte esta é unha ponte estreitiña, pero debe ser unha ponte bastante antiga, non? Debe ser unha ponte bastante antiga, por o aspecto que ten así. Unha ponte que terá os seus séculos, quizáis. Seguramente reformada, como moitas pontes que parecense pouco a como foron. Moi ben, pois nada. Perfecto, Contamos contigo, Contamos contigo para despois. Ponte Beluso. De escoitar o Galicia en goles. Claro, o Arenteiro, dis, non? O Arenteiro. Si. Eu acordo me dir moitas veces a ver partidos ali ao campo. Que era un partido de rivalidade aquí provincial, podríamos dicir. Nos seus tempos. Partidos de moita tensión na grada, Eu teño un pouco esa lembranza de ir aí ao campo do Arenteiro. O ambiente era bastante hostil cara a nós. Os que íamos de vermello teñamos aí, dentro da normalidade, pero había rivalidade, había eses piques habituais. Javier, se queres marcar, cando poidas, marcamos, ou podo ensinar algo máis. Este non o coñecía, non coñecías a ponte, dis, non? Coñecías o equipo, pero a ponte non. Claro que a ponte realmente non é así como moi coñecida ou parece moi destacada, pero eu creo que o letreiro sí que axuda un poquinho máis a situarnos, non? O Río Arenteiro xa nos está dando a pista de que cal é o nome do río. Bueno, Javier matinou e chegouse a 52 metros. Moi ben, os dous estades aí cerquiña. Javier aí xa xusto no lugar.
Moi ben, pechamos e imos a Carballiño. Eso dicía un pouco a rivalidade entre o Arenteiro e o equipo de fútbol de Carballiño e o Ourense. Que hoxe en día as cousas están as tornas un poquinho cambiadas, pero no momento pues, eran partidos incluso en segunda B pues, de moitísima rivalidade. E eu aquí Arenteiro, arriba Arenteiro, o que non sei moi ben a ponte, pero se ven os edificios, pode ser aquí Ponte Medieval de Veiga. Estou facendo un pouco de lembranza, debe ser este, claro. Debe ser aquí, máis ou menos temos aquí situado o lugar. Se falla aquí a curva, se pode ser, onde estamos. Máis ou menos sería por aquí, aproximadamente. Hai el lugar que a veces non é moi preciso, é dicir, a veces marcamos parece que na foto un sitio, pois resulta que o Llogueser atopa que está noutro sitio. Aí está Javier, marcou aí, eu marquei aí tamén ese sitio, e Repolete que foi, claro, a unha ponte. O campo de Arenteiro é o que está preto de Coren. O campo de Arenteiro está aquí, o Espiñedo, está neste lado, non sei se está Coren cerca. E aquí está o centro do Carballiño, o estadio está deste lado. Aquí está, creo que a Alameda, aquí onde se fai a gran festa do polvo, non? Aquí, no Alameda non, no parque municipal, o parque este grandísimo que teño, e o estadio está un poquinho cerca. Non, é outro distinto, vale? Pois ese é o campo de fútbol de Espiñedo, que hoxe en día, pois bueno, é o campo do Arenteiro, que está na segunda división esta que fixeron agora nova, é dicir, está na mesma categoría que o Arousa, que o Pontevedra, o Compostela, o Coruso, é dicir, está nesa categoría neste ano. É o equipo da provincia de Ourense que está máis na categoría máis alta. Ben, imos coa última ponte desta partida. Ben, aquí esta ponte tamén así bastante estreita, creo que a pista boa poden ser os cultivos que hai aquí, pero aínda así, claro, moitos lugares poden ser como este. A ver se topamos a unha pista mellor. Temos aquí pista, letreiro, así que o letreiro é o letreiro que pon o nome do concello. Ven unha parte aquí un poquinho borrosa, pero tamén vésemos algo aquí debaixo. Creo que o estades vendo que pon aí o Sabiñao, concello de Chantada, o Sabiñao. Mirad tamén para o compás, así tamén podedes situarvos. Estamos mirando cara ao sur, non? Cara ao sur, tal como está aquí. Entón a ponte está orientada a norte-sur, con Chantada ao sur. E cara a este lado, bueno, temos o resto da paisaxe. Vamos a outra volta e deixámoslo marcado no letreiro, se vos parece. Aí temos Chantada. E a ver onde marcades. Estades buscando aí, a ver, que sitio, que ponte. Polo que se ve na imaxe, claro, a ponte é moi estreita, non? A ponte realmente, vamos a observar un pouco máis próximo. A ponte tamén ten o seu desgaste. E deste lado non se ve moi ben. Javier, marcaches aí a 2,7 kilómetros. Estás na zona, non é exactamente esta ponte. É certo que aquí tamén fai o río, aquí fai como unha curva bastante pronunciada, porque fai ben así, e agora fai aquí outra curva. Este tamén fácil confundir. Non
non sei cantas pontes hai na zona esta onde estamos. Estamos en Chantada, que Chantada ten un pouco tamén esa rivalidade con Lalín de ser o centro xeográfico de Galicia, non? De Chantada, presumen, de feito, creo que en Chantada hai algunha especie de letreiro que pon aí, non? Centro xeográfico de Galicia, e o de Lalín tamén se atribúen ese lugar. Así que Chantada e Lalín, por lo menos que o saiba, non sei se hai algún sitio máis que presume diso, centro. Repolete tamén marcou 4,2 km. Aquí non achegastes tanto como na outra ocasión. Imos ver. A ver se o atopo eu, se me acordo eu onde está. Chantada, estamos no río Miño, unha ponte que faga norte-sur. Claro, a mellor estivestes buscando Sabiñao. A ver aquí unha parroquia que sexa Sabiñao. Esta non parece que sexa pola orientación. Aquí xa estamos moi no norte. A non ser que sexa esta. Esta porque coincide polo... Vou marcar esta, pero non sei se será esta. Mais que nada porque está orientada así. Non, era máis ao sur. Era aquí, Era, claro, que é unha ponte de Portotide. Ni idea, tampouco me acordaba, ni a coñecía cando a puse no mapa, ni me acordaba agora. Javier foi aquí a ver a ponte de Belesar, que é máis coñecida, claro, a ponte de Belesar, Don Coro de Belesar. E Repolete fuches aquí a esta outra ponte tamén que hai aquí, que non ten aquí o nome, non aparece no Google, a de calle Castro Aziz, Ribera Sacra, por aí. Bueno, estamos todos na mesma zona. O que pasa que a ponte pois estaba un poquinho máis ao sur, todos un poquinho cara ao norte, eu sobre todo. Moi ben, vemos o resumo final. Repolete quedou de primeiro tamén cunha Guess máis, fixo 5, 22.438 puntos, e Javier 16.800 en 4 intentos. Moi ben. Imos facer outra partida, se queredes facemos outra. Vou ter que xogar no móvil, vas ter que, entre que estés na casa ou teñas o ordenador cerca, vas ter que xogar no móvil, que é a maior maneira de acertar. Imos facerlle outra. Despois desta podemos probar co mapa que queirades ou facemos outra cousa, o vos queirades. Imos darlle a outra. Son 38 localizacións, saíron 5. Supoño que sairán outras 5 distintas e así tamén probamos algúns lugares máis. Play, no move e a ver a revancha. A ver, nesta partida empezamos con letreiros, Temos aquí letreiros das eleccións e letreiro do río, non? O río Porto. Candidatura. Un letreiro das eleccións, pero non pongo o nome do concello, non sei se por aquí hai o nome do concello. Imos dar unha volta por aquí, río Porto. Oficina da banca, aínda, non? Aínda, esta imaxe está claro que supoño que en pouco tempo aquí xa non estará a oficina. Xa ten tempo esa imaxe. Xa ten que ter, hai algunhas que aparecen por aí, Caixa Nova e Caixa Galicia, que eu creo que, vamos, ou estou trabucado, xa non queda ninguna que se chame así, supoño. Central, pon aquí, central. Deste lado estamos moi pegados á parede deste edificio, así que non temos moita máis pista. Podemos mirar aquí, pero non hai máis. E temos aquí a orientación da ponte, río Porto e pouquiño máis. Se sabedes onde está o río Porto, pois podedes saber. Río Porto. Bueno, o nome é boa pista. Estou pensando agora, lembrando. Esta creo que non queda na miña terra de Ourense, creo que queda un poquinho máis lonxe. Así que a mellor outros tedes lo máis fácil. Hai unha igrexa aí ao fondo, non? Unha igrexa, unha torre, unha capela ou algo. Pero pouquiño máis, queda aquí
pouco máis. E aí está o home sacando os cartos cando había cartos. Isto é, cando a banca daba cartos. Agora isto pois vai ser unha imaxe destas de... Lembrades cando había unha oficina aí que podía sacar os cartos? Por aquí, pola zona de Gustón, Vilagarcía, nas proximidades está vendo moitas queixas. En Portas, que está aquí cerquiña, incluso houve algúns que se engancharon ali coas cadeas na porta da oficina como medida de protesta polo peche da oficina de a banca. E, bueno, nos últimos anos estivemos vendo como pechaban tamén oficinas e como a xente no rural e sobre todo a xente máis maior lle poñen a vida cada vez máis difícil, non? A xente nova, pois todas as dificultades do mundo, cando faltan os servizos de saúde, de educación, agora xa tampouco sin oficinas para sacar os cartos que levou a vida inteira a forrar. E algo lamentable, a verdade que é algo lamentable. Eu digo a veces que case mellor que entón que sexan honestos e que evacúen todos os povos, todas as vilas e aldeas, e que lles busquen sitio en outro lugar. Se non se pode vivir nas aldeas porque lle quitamos todo, pois por menos dicilo. Ben, Repolete acertou o sitio, Javier foi a outro lugar, quedou lonxe. En cambio, Repolete aí sí que acertou o sitio. Repolete con móvil é unha máquina, Repolete, Río Porto, e detectou exactamente o lugar. Abusa aí do seu móvil, debe ter un móvil con algo especial. De hecho, aquí non sei se hai alguén máis por aí, bueno, creo que non. Porto, eu fago agora un pouco de memoria, supoño que Porto sería en Ponte do Porto, non? Ponte do Porto é por aquí, non? Ponte do Porto. Ponteceso, creo que pertence a Ponteceso, por aquí. Bueno, vou marcar por aquí por Ponteceso, pero non é aquí. Creo que é cerca de aquí ou máis para lá. Bueno, marco por non... Claro, Ponte do Porto é aquí. Estou confundido de sitio. Ponte do Porto, porque é o nome do lugar. Claro, Ponte do Porto. Non é concello, creo que isto pertence a Vimianzo, non? Vimianzo... Debe ser de Vimianzo. Ou de Camariñas. Vou mirar, por curiosidade, Agora entraron a curiosidade. Ponte do Porto. Sobache a Vilar de Vos. Ahora miramos onde marcaches. Ponte do Porto. Sí, Camariñas. San Pedro da Ponte do Porto, unha parroquia que se localiza no sueste do concello de Camariñas. Pertence a Camariñas. Onde me foi Javier, entón, foches a Vilar de Vos, claro, que por eso quedaches lonxe. Souche a zona esta de Berín. Pois era aí, Río Porto, Ponte do Porto. Moi ben, foi así. Segunda ponte desta partida. Aquí temos outra ponte parecida de antes polo lugar, non? Polo sitio. Temos letreiro, zona de montaña. Letreiro, pero letreiro indica, pero non indica moito, non? Provincia de Ourense, provincia de Lugo. Empeza aí a provincia de Lugo. Remata a provincia de Ourense. Estes letreiros en cor verde. Imos continuar coa nosa panorámica. Por aquí non temos máis que boa pista. A verdade é que unha pista un poquinho incompleta, non? Porque, claro, Lugo-Ourense, pois xa, Lugo-Ourense teñen aí, comparten bastantes kilómetros de costa, casi diría, de fronteira ou de río, de ribeira. Agora a navegar. Agora coller o barco e navegar. Bueno, hai barcos aquí, tamén é outra pista, Hai barco aquí e este barco non é un barco pequeno, Non é un barco pequeno. Hai un embarcadeiro. Javier marcou 24 kilómetros. Xa digo, hai un embarcadeiro aquí, que tampouco sei se haberá moitos na zona. E a ponte, se nos guiamos, sería o norte-sur,
sería orientado así, o cal a ponte pois fai un poquinho como noroeste, sueste. E así é como aparece aí. Pois sí. Bueno. Está Repoleta aí no móvil buscando pontes entre Lugo e Ourense. Porque aquí Lugo-Ourense, claro, Lugo-Ourense, isto é Ourense, e isto todo sai de Lugo, Quiroga-Lugo, Sober-Lugo, evidentemente, todo isto. Repolete marcou tamén a 18 km, quedastes un poquinho aí a medias, pero era difícil, non, de marcar. Pechamos. E eu creo que a ponte da Veleda, creo que se chama, creo que é aquí. Creo que é esta de aquí. A embarcadoiro da ponte do Sil, Peirao da Veleda. Hai unha estrada aquí espectacular, a verdade que se non a coñecedes é espectacular, porque vais de Castro Caldelas, baixaches polo río abaixo. Unhas troitas, feches polo río abaixo. Esta estrada que realmente une, facemos desde Monforte, todo isto, Monforte, esta baixada aquí a ponte da Veleda, cruzar a ponte, e despois Castro Caldelas, hai que ir con cuidado porque son curvas bastante complicadas, pero merece a pena a paisaxe, sobre todo no tempo da vendima, é un espectáculo. Eu creo que é aquí, non me confundo, era aquí, bueno, marquei aí, pero bueno, era no medio da ponte, e esa, digo, unha paisaxe espectacular, aquí na Ribeira Sacra. E aquí o Peirao da Veleda, eu creo que é o Peirao onde remata o catamarán que fai desde San Estevo, sí, creo que fai de San Estevo, nas proximidades de San Estevo, creo que chega aquí. Fai todo ese percorrido, onde que eu estou vendo agora pareceme demasiado, pero creo que sí. Creo que sí. Aquí de Parada do Sil, non sei se el é ou ten familia ou procedencia, Guillermo Rodicio de Aquí chera papá, unha vez comentemos falado disto, non? De Parada de Sil, e eu tamén teño aquí lembranzas porque a miña nai foi mestra aquí nunha escoliña que xa non existe o edificio, pero a escola xa non, no Valado, concello de Parada de Sil, e eu tamén, pois eso, teño moitas lembranzas destes lugares, son espectacularmente bonitos, e na época na que eu ia ali, na que a miña nai era mestra, falo dos anos finais dos 70, principios dos 80, pois ninguén coñecía este sitio, non era turístico como é hoxe en día. O Feijóo non é de pechar escolas. Se eu che contara como estamos nos colexios, un día dá ganas de dicir, pero a veces tens que calar, tens que ser un pouquiño precavido, porque afecta máis persoas, non? Pero o que están facendo este ano non ten nome. Están facendo con todos os colexios. Non ten nome, de verdade que é indignante o que están facendo. É alucinante. Se a xente, non sei, a veces digo, se a xente soubera o que pasa, pero creo que nin sabendo. Teño a sensación de que a xente sabe moi ben o que hai, pero que non importa moito. Pero é verdade que é terrible. Non a unitaria, pois a unitaria é outro mundo, non? É outro mundo completamente diferente. E as unitarias daqueles tempos, as que había pues, nenos desde 3 anos ata os 14 ou máis incluso, en Padrón estivo, non unitaria en Padrón. Como pode ser se dixo no Parlamento que estaba todo perfecto? Sí, a verdade é que non sei como pode ser, non? El no Parlamento onte falou, bueno, no Parlamento que dixo que por encima de Galicia nada, non? Nin sequera o partido. Esa foi a mellor, a verdade é que se lle escapou, non? Galicia por encima do partido, nunca. Foi boísima esa, Fecharon 3 ou 4 na zona en poucos anos. Sabes o que pasa, Repolete? Que tamén vexo a resignación da xente, e o vexo moi cerca, non? Bueno, que non é rendible, claro, non é rendible as escolas. E digo, jolín, pero a rendible, ter unha escola aberta nun sitio non é somente os cartos que se gastan en mantela. A rendibilidade hai que mirala por máis cousas, non? Pois, se falamos a rendible, ao mellor temos que quitar 50.000 cousas antes que as escolas, non? Nas escolas aplicamos o concepto este da rendibilidade sen ter en conta outras cousas. Os presuizos que ten quitar as escolas dos lugares. Despois, preocupanos a natalidade,
o despoboamento, en fin. Si, o que conta son os cartos dependendo cales, porque, por exemplo, mira, eu fixe nunha charla, agora que sí que vos conto, nunha charla o ano pasado sendo director da miña escola, nunha charla que nos fixeron por videoconferencia o director xeral de centros ou de recursos, non me acordo moi ben quen era. Admitía preguntas polo chat, non? E a xente, éramos todos directores. E a xente preguntaba cousas básicas do día a día, e o ano pasado foi moi complicado. E falaban un pouco dos necesidades de recursos. E a resposta deste home era, bueno, claro, hai que entender que os recursos son limitados, tal, este discurso que supoño que farán tamén en sanidade, un pouco de os recursos, hai que ter cuidado con eles, hai que gestionalos. E eu preguntei, bueno, ben, está ben que isto dos recursos. Preguntei directamente, a Consellería, a Xunta de Galicia vai facer algo para que a banca non cobre o 2% de cada transferencia que se fai desde un colexio, cando un colexio quere comprar 4 libros del Pollito Pepe para os niños de 3 anos, a banca quere cobrar 2 euros, 2% non, 2 euros por cada transferencia. Se queremos evitar en gasto exagerado, porque non supoño, non sei se xa terán os datos de canto gaña a banca soamente coas transferencias que se fan desde os colexios e institutos galegos cando queres comprar algo. É un atraco, é unha vergoña. Eu preguntei iso. Xa que falamos precisamente do uso dos recursos responsable, pois que mellor que facer un convenio con a banca e dicir, mira, os colexios que non teñen ánimo de lucro e os institutos non lles cobres os 2 euros que cada vez que temos que comprar algo temos que pagar 2 euros. É dicir, eso sí que sería forrar os cartos dos. Contestación, aínda estou esperando por ela. Contestación deste director. Assim, danos o discurso este de hai que cuidar os recursos, pois que empecen eles a facelo. Non pode estar a banca beneficiándose grazas a asunto, non pode ser. Claro, despois hai tamén moita ingenuidade dentro do gremio, non? Porque isto de, bueno, hai que ir a la prensa, dicir, a la prensa, porque a prensa, jonín. Eu tamén traballei na prensa, sai o que a prensa vai publicar o que lle interesa a prensa, o que nos preocupa a nós, e nós non temos mestres para atender ao alumnado, a prensa que lle vai importar. É dicir, estamos realmente mal. Isto que vos conto, pois foi así como foi ano pasado. Eu sei, por fortuna este ano non teño que coller a dirección. Vai xa voz, sí, fallou. A ver si... disme vai a voz do periódico, dis. Sí. Sí, certo. Xa voz. Exacto. Eu non traballei na voz, eu traballei na región en Ourense, que é como unha versión en pequeno de La Voz. Si, se vai ao xornal, non? Vas a voz. Si, a voz, si no con momento, non claro, a voz, se lle convén no momento publicar algo, pois publica, se lle convén, pero a estrategia que van seguir é o que lles convén a eles, lógicamente. Sin embargo, entre moitos nos claustros falamos moitas veces disto, e a sensación que eu teño, e a veces teño que facer un pouco este papel, a veces de cascarrabias, e estou un pouco tamén canso, de facerles ver que non funciona así o tema da prensa, que non funciona. A prensa non está aí para denunciar o poder, o quen dera que fose así. Eso é o que soñamos moitos cando nos metimos aí a ser jornalistas, non? Que a prensa como contrapoder, que fantástico sería. Pero non funciona así, e menos en Galicia. Entón, eu non confío na voz, nin no Faro, nin en ningún, porque están todos... Non teñen independencia para poñer o que teñen que poñer. Eu vivín iso desde dentro, que chegaba un momento en que xa por acabar antes xa poñías o periódico que quería, por aforrar tempo. Por aforrar tempo facías así. A ilusión tamén se vive, sí. Un pouco, mellor axuda un pouco eso de pensar, bueno, se nos van moi mal as cousas, sempre temos a opción de chamar a prensa para que nos axude. Estamos ben, estamos perdidos, estamos en ese sentido abandonados, pero tamén temos moita culpa os mestres, moitísima culpa os mestres. Acabamos facendo un montón de cousas, porque, bueno, os niños non tienen la culpa, estas cousas que... Bueno, en fin, que é bastante complicado. Contemos aquí unha historia, pero, bueno, como vedes, falo co corazón, porque realmente é o día a día de un, e o traballo de un, e o que un se dedica, cabrea bastante. Estamos na terceira ponte, e esta ponte, a verdade é que pistas hai
pola paisaxe moitas. Letreiro non sei se había algún, vamos darlle unha volta completa e a ver se atopamos o sitio no que estamos. Estamos nunha vila, aquí pon, non sei, hasta beso que pon a banca, parece, agora xa beso a banca en todas partes, Non sei se pon a banca, pero eu xa beso a banca tamén. A ver se vai ser da banca tamén o barco ese. Pois non sei este sitio, verdade? Pero é un sitio grande. Bueno, relativamente grande. Un día hai que facer un directo destas cousas, Un día non, había que facer máis dun día. A min gustaríame facer directos, pasa que tampouco teño tantos contactos con tanta xente. Eu son bastante reservado con todo. Directos con outros mestres. Estaría ben facelos, Directos sobre educación, pero falar das cousas que hai dentro tamén, falalos, Gustaríame, eu non me vexo capaz de facelo, pero sí que xente que poidamos. Pois eso, tamén dar un poquinho de apertura a xente do que a vida nos centra, non? Das dificultades, dos desafíos que temos hoxe en día, do que estamos vivindo, cousas que facemos nas redes sociais, pero facelo dunha maneira máis organizada, que tamén a xente poida participar, abrir un poquinho tamén os centros á sociedade, porque é importante tamén dar a coñecer o que sucede, non? Eu creo que aí tamén hai un camiño. Moi ben, marcastes aí, Javier Balea, 27 metros, Repolete, 446 metros, son Moraima, se queres xogar tamén, anímate a xogar, moi fácil de xogar, é isto. Eu poño o enlace se queres xogar ou podes. Explico se queres xogar, se non queres xogar, pois, ou non podes, non pasa nada. Para xogar simplemente hai que facer clic aí nese enlace que poño aí, é un mapa do mundo. No mapa do mundo hai que aproximar o máximo posible o lugar onde pensas que estamos, e ao facer clic nese lugar que ti pensas que estamos vais a crear un whisper destes de Twitch que podes pegar aquí no chat e compartir. E no momento xa o bot xa vai indicar a canta distancia quedas do lugar. Se queres podes probar e intentalo. E se non nada. Aquí non se, como isto non é tempo lectivo, non é obrigatorio. Bueno, vou pechar e eu se Moraima se quere unirse, pois no seguinte, ou se non reabro. Marcastes, así que topastes o sitio. Eu aquí estaba pensando en Noia, pero Noia é máis, creo que a ponte é máis longa, non? Noia, non sei, aquí sí que estou perdido. Vou ir a Noia, pero Noia a ponte non é esa, estou Noia aquí. Esta ponte máis longa. Vou marcar, pero non creo que sexa esta de aquí, moi estreita. Estou seguro que agora sí que quedo longe. Betanzos. Antes foi na propia ría de Betanzos, isto xa é no mesmo Betanzos, non? Betanzos, Río Mandeo, Praza Enrique Luntiga, Parella. Aí marcou Javier Balea na propia ponte, moi ben. E Repolete, Repolete tamén aquí, estabas buscando, estaba aquí nesta outra ponte, claro. Tamén en Betanzos, vos identificastes ben que era Betanzos. Eu non, Betanzos a verdade que non o coñezo casi nada. Betanzos é un sitio que coñezo moi pouquiño. Dos sitios que menos coñezo de Galicia, probablemente. Cuarta ponte, a penúltima de hoxe. Isto creo que pareceme máis fácil de identificar. Bueno, esta axuda moita, esta pista. Eu teño o dedo gordo, claro. É que verdade, tens razón, que estabas aí co dedo no móvil, en que marques no lugar como para andar en Betanzos, como para marcar en Betanzos un sitio así preciso dunha ponte tan pequena. A tortilla sen cebola, unha pena. Falta o barco. Falta o barco, sí. Falta o barco. Avanzamos por aquí. Esta ponte tamén a mí me trae algunhas lembranzas. Pero non por estar nela, que nela creo que estive unha vez. Ou nin eso. Facemos unha panorámica. Como se chamaba exacta? Como se chama esta ponte? Si a que eu penso, non ten un nome. Foi noticia. Non estou seguro agora que é esa, pero si a que eu penso, foi noticia. Falta o barco, refíreste ao barco, entendo. O barco ou a plataforma? O
o barco plataforma, que foi aquel famoso barco. Creo que falamos do mesmo, sí. Repolete, aí marcaches a 82 metros. Exacto, sí. Yo ese recordo. Creo que foi ano, se non me equivoco, estamos falando do mesmo, ano 97. 97, podido ser. 97 ou 98. 97 ou 98, creo que foi. Non, seguro, un dos 2 anos. A ver, Javier, que marca cando poida. E quedará solamente unha ponte máis. Moi ben, Javier tamén marcou aí, a 879 metros. É unha ponte bastante longa, así que creo que marcando nun extremo ou noutro xa vería esa distancia. Vale, pechamos. Se non me equivoco, é a Ponte das Pías, non? Ponte das Pías, en Ferrol. Penso que é esta Ponte das Pías. Ou esta. Había que mirar por onde está Navantia de aquí. A ver, Ponte das Pías. Mais ou menos por aquí. E digo que teño lembranza disto porque cando foi aquel accidente famoso daquela plataforma, exactamente, o Discovery Enterprise, aí está Repolete ese apontamento. Isto foi no 97-98, tivo que ser porque eu estaba precisamente traballando no xornal, no periódico La Región, e tocoume a min esa parte de houbo aí un destrozo grande na Ponte das Pías, que naquel tempo era a ponte ainda tiña poucos anos ou pouco tempo. E a partir de aí todas as noticias que tiñan que ver con eso tocaronlle aquí de maquetalas e de organizalas, o cal teño ese recordo de estar un pouco hasta as narices da Ponte das Pías por todo aquilo de ter pendente de que se foto, de ver que se fai facer, como que o destrozo que houbo. E tocoume un poquinho a min levar esa información para o periódico de Ourense. Eu estive ali unha vez, pero ainda falou Iria hai nada do accidente. Sí, falou, sí, do accidente ese, sí, foi neste tempo. Foi, claro, é dicir, destrozou a ponte, creo que durante moito tempo en Ferrol tiveron que volver pola que era, creo que a Estrada de Castilla que lle chaman, creo que por aquí. O cal, evidentemente, o tráfico viuse moi afectado. Esa ponte ten que ser fundamental para Ferrol, para o tráfico de Ferrol. Ferrol, Fene, bueno, para todo Ferrol Terra. Bueno, marcastes por aí, básicamente. Eu xoguei o balonmán no pabellón que está na beira de Navantia. Aquí hai un pabellón, sí. Por aquí. Nesta zona de aquí. CPI, Asunqueira. Tampouco coñezo moito, Ferrol, a verdade que fai moito tempo que non vou. Tamén te ido a unha vez ao baloncesto, aquí, tempos de moi atrás. O baloncesto, cando había Ferrol, o Ar Ferrol, Ourense, Coren Ourense, todo aquel tempo. Moi ben. E quedamos no Ponte das Pías. E a última ponte, parece que volvemos un poquinho ao interior. Pasamos un pouco de eso, zona de costa, ría, a zona de río. E aquí, a ver se temos algún letreiro. Un río bastante ancho. Temos aquí letreiro, pero un letreiro que realmente en Galicia creo que axuda pouco, non? Porque covas, cantas covas pode haber? Aquí cerca en Meaño, famosas covas onde están os furanchos. Se buscades furanchos, Concello de Meaño, en Covas, en parroquia, Covas Meaño, verdade? Aí é onde están a xente que busca por aquí os furanchos, sabe que en Covas cada casa é un furancho. O viño tinto. Eu cando cheguei aquí a esta zona do Salnés non sabía o que era un furancho, digo, pero un furancho, claro, a xente de aquí pensa que os furanchos é algo que hai en toda Galicia, pero non o hai en toda Galicia, non? Así que é algo bastante típico, sobre todo esta zona do Salnés, ni sequera de todo o Salnés. A Marquesiña non se apreza. A Marquesiña case non se apreza, está un poquinho lonxe. E aquí, claro, hai letreiros, creo que non hai ninguna pista máis, damos unha volta por si acaso. Pode axudarnos máis incluso o compás. E nada, eso sí,
é bastante... É un río grande, un río amplo. Esta distancia non é unha distancia calquera. Montañas, por aí a covas, por aquí. O Tinto, Rinchada, Trepolete ti coñeces, coñeces ben a nomenclatura, non? O vocabulario aquí da zona esta, a zona do Salnés interior, diríamos, non? O Salnés tirando cara ao interior do Salnés, non na costa. Que o Furancho é máis do interior. Miaño, creo que é onde máis hai, Miaño, en Ribadumia, é a zona dos furanchos. De feito, teño un mapa tamén do tema dos viñedos e de algún furancho. Os loureiros, non? Que poñen na porta a folla de loureiro para indicar que ali hai un furancho. Hoxe en día, como o tema dos furanchos foi regulado, un tempo que foi así, digamos, a legal. Podes entrar, pero tens que traer justificante. Un justificante asinado debidamente. Que tal, Pusquis? Que tal? Como andamos? Ose que Pusquis temos. Ose non xoga o Celta, Porque non é luns. Se fose luns, estaría xogando o Celta ou estaría aí a punto de xogar. Creo que xa volve a xogar o Celta o luns o día de Santos. O día de Santos volve a xogar. Incluso creo que Iago Aspas puso aí un facepalm destes non sei se foi en Instagram. A Iago Aspas non lle gusta xogar os luns. O que pasa é que Iago Aspas este ano non está xogando nin os luns, nin os sábados, nin os domingos. Así que tamén estamos aí perdidos, É que cando xoga o Celta non se sabe. En principio de temporada non sabe se xoga o venres, se xoga o luns. Pois a veces cambian o día. Contra a Real Sociedade creo que xogan os xoves, non xogan mércores. En fin, os partidos dos luns e dos venres unha locura. Onde quedou aquilo de xogar os domingos? O domingo ás 5. Bueno, falta aí que marque Javier e pechamos. Bueno, contra o Sevilla vas ir ao partido, supoño, claro. Mas agora é o 100%. Agora xa pode ir todo o mundo. Agora xa non hai limitacións. O 100% da xente. Pasa que o estadio non está disponible ao completo. Marcou Javier, foise aí un poquinho máis lonxe. Nesta non había moitas pistas, a verdade. Vaya tripla, lanzaches a tripla. Vaya tripla desde el 11. Aí estaremos, moi ben, Pusquis. Es aí o noso representante da canle en Balaídos. O meu irmán tamén está seguramente, e a miña irmá, que tamén os dous son abonados. O meu irmán desde fai cantos anos leva de abonado, pois creo que desde o ano 90 abonado, xa se di pronto. Desde cando descendeu de primeira a segunda, no ano 89-90, creo que se fixo abonado, desde entón, abonado todos os anos, o meu irmán. Vale, pechamos aquí. Buscamos no mapa onde pode ser, eu creo que interior, eu estou pensando en un río tan ancho, ten que ser Río Miño ou Río Sil, pode ser o Sil por aquí, pola zona esta... por aquí non sei se por aquí por Montefurado. A temporada pasaba eu todos os días por aquí, pero non me dou moita conta. Pasaba todos os días porque facía Ourense o barco. Traballei unha temporada, un ano inteiro no instituto do barco e facía Ourense o barco 115 km cada día, ir e 115 volver. Eu dende que meu pai pagou o meu carné con 13 anos. Bueno, pois entón, antes non podía ser, máis era imposible. Máis era imposible. Non era aí, pero era por esta zona. Ribas de Sil, era San Esteban. Mirador de San Esteban, estamos aquí, Mirador da Capela, e a mesma estrada, pero un poquinho máis ao norte, ao noroeste, antes de Quiroga. Esta baixada tamén é bastante perigosa, a baixada que hai aquí desde Monforte, Poblado de Brollón, aquí o río Lor,
moito camión, moita curva, moita ponte, moito cuidado hai que ter para andar circulando por aquí. E no inverno máis ainda. Ben, vemos o resultado final, Repolete, outra vez Repolete con 18.000 puntos. Javier quedou aí de segundo con 11.000 e Puskis que, bueno, fixo o intento lanzamento así de un. Que tal, Daniel? Como andamos? Boa tarde. Que tal? Aquí estamos, xogando aquí o mapa das pontes galegas. E saíron pontes de varios sitios, de Betanzos, Betín, Ponteulla, Carballiño, Chantada, Ponte do Porto. E esta última, que non decíamos que era cerca de Quiroga, máis ou menos. Quiroga. E antes Betanzos aí outra vez. Saes de traballar, a ver se chegas a casa. Moi ben, saindo agora de traballar, claro. É que o meu horario, xa digo sempre, o meu horario é un horario un poquinho complicado, Por eso aquí están os fiéis e os que poden, e hai xente que quere e non pode, e un pouco de rabia. De feito, falaba polo Twitter os de Ciencia e tal, que fan tamén un traballo fantástico, dicindo que, jolín, que tiña que facer un directo a outra hora. Que a mellor algún día a ver se me animo a facer un directo a mellor ás 9 da noite ou así, 9:30, e facemos aí xogo con varios mapas para a xente que a mellor a esta hora non pode. Moi ben, pois nada, que teñas boa volta a casa depois de un día de traballo. Se queredes xogamos outro mapa, se queredes pedir aí un mapa, probamos un mapa distinto, que xa fixemos este de Pontes, xa fixemos 2 veces. Pedide aí un mapa, se queres algún mapa que coñezades, non ten por que ser os meus, un mapa calquera. E iso ten modo podcast de camiño, moi ben, así que facemos de podcast, Vaya a responsabilidade de facer podcast aquí, sin ser podcasteiro. Pero bueno, faremos o que poidamos. Que mapa queredes xogar? A ver. Estás esperando un Ponte do Foro da Toja. Pois creo que tamén está, creo que tamén o puse. Creo que tamén está por aí. Pasa que non sei se sairá con tanta xente. A mellor entre medias incluso sai o alcalde de Ourense, que sempre é a persoa que máis relevante neste tipo de reunións, a persoa que realmente todo o mundo está esperando poder reunirse con ela, é o alcalde de Ourense. O alcalde de Ourense é un poquinho o líder. Mapa de estadios galegos, estadios europeos, estadios celtistas. E mapa de estadios. Vale, xogamos o mapa de estadios galegos, de acordo? Se che parece. Mapa de estadios galegos. Imos co mapa de estadios. A ver se non sai o de sempre, que sempre sai estadios de Oceanía. Non sei se en Oceanía haberá tantos estadios. Bueno, Dorense, exactamente. Exactamente, ese alcalde. Imos mapa de estadios galegos. A ver cantos estadios galegos coñecedes. Polo Galicia en goles, moitos. Pero visitalos a distinto. Para iso hai que ir aos partidos de preferente, ir a eses campiños. Eu fun co Ourense, con o Unión Deportiva Ourense, que é o meu equipo, e con o meu irmán fomos a campiños que non coñecías. É unha oportunidade. Prefiro ir a Campo Lameiro que ir ao campo do Palencia ou do Guijuelo, que non me di nada. Prefiro ir ao campo do Céltica. Del Cos do Xogo do Calamar. Sí, Saurín, sí, Saurín. O Chanda, non? Grande a Unión, sí, aí estamos, aí loitando contra vento e marea, pero fiéis, unha bancada fiel a da Unión Deportiva Ourense. Eu son tamén seguidor e abonado do equipo. Campo de fútbol galego, vamos darlle aquí a play, no move, e imos ver que campos galegos aparecen. Campos de todas as categorías, Campos de todas as categorías, desde a profesional ata, por lo menos, eu creo que incluso algúns pode haber de primeira regional. Non sei como se chama agora, se lle chaman primeira regional ou lle cambiaron o nome, non sei. Imos dar aquí un xiro, temos mar por ese lado.
Temos aquí unha dorna, ou algo así, non sei se é dorna exactamente. E o campo... Non, o campo é aquí. A ver o campo se nos di algo. Por aquí letreiros que non sei se di moito. A nosa pana. A nosa, non sei que. E aquí tamén temos ETA, que, como sabedes, I en vasco. A grada non é moi grande, pero parece campo de erva natural, non sei, ou non. Non sei se é campo de erva natural ou non. Eu creo que a mellor pista é mirar cara aquí. Sí, penso que para min a mellor pista é esta de aquí. Ese monte é bastante peculiar. Tamén é este en ruso. Pois mellor que será, quizá iso que significa iso, este en ruso. Aí está Sorse Paz, ali en maio 02. Está falando da Unión Deportiva Ourense. Así que unha pista en maio 02 neste campo, non? Neste estadio. Bueno, o estadio non é moi recoñecible, pero sí que a vista que hai alrededor, xa digo, o estadio non é moi boa pista, pero creo que se poñemos así é máis fácil de identificar onde pode ser. Porete marcou aí, quedou a 60 km. Non sei se vos Sorse Paz queres probar. Bueno, probar, non sei se sabe onde é. Se identificou o lugar, estivo aí en maio. Así calquera. Sorse Paz visitou moitos destes campos, así que creo que destes campos e de moitos outros. Un día ten que dicirnos o número de campos que visitou. Non sei se leva a estatística de cantos campos estivo dentro do campo. Fora, seguro que en algúns máis. Huskis marcou, Sorse Paz marcou aí o sitio exacto. E non sei se... Creo que Javier tamén por aí, se quere probar. En que campo estamos? Manche máis as pontes de Reporete, tires máis de ponte. Eres máis de enseñería, porque aquí nos campos de fútbol non hai tanta enseñería. Aquí, realmente, neste campo, con todos os respetos, a enseñería é un poquinho máis básica que cando facemos unha ponte, non? Pero, bueno, é un campo do equipo e para a xente do lugar seguro que é o sitio importante. E as pabellóns tamén. A verdad que o lugar onde está tamén é chamativo porque ese que está cerquiña do mar. Non sei se Javier está aí para marcar, se quere probar ou se quere que pasemos turno e pasamos a vez para despois. Bueno, seguramente a mellor está ocupado ou algo, pechamos e despois se quere probar na seguinte, nin idea. Queres probar, pero se queres lanzar o triple ou prefires guardar a pelota? O que ti queiras, Javier? Como prefiras. Se queres intentalo, pensa que aquí o mar deste lado pode axudar. A ver, tiras, moi ben. Home, Javier quere probar, evidentemente. Hai que intentalo. Se digo que creo que a pista mellor é esta. Eu creo que Sorse Paz tamén, bueno, estivo, non o necesitou tanto a pista, pero seguramente por este monte algúns da zona identificarían facilmente o sitio, os que viven cerca. Javier está preparando aí a pelota, botando, e quedou a 9 km. Pois mira, probou aí e lanzou o seu intento. Pechamos aquí e o campo do Fisterra. O monte que se ve aí, o Monte Pindo, que está aquí. Entón, o campo do Fisterra, que non sei como se chama o campo, non, está máis para aquí. Aquí non se ve moi ben tamén no mapa este, non é como no voso que se ve mellor. Eu vou marcar por aquí arriba, pero bueno, non sei se por aquí ou por aquí.
Era máis por aquí. Estaba demasiado cerca do faro, claro. Bueno, é aquí. Si, aí ves o campo. Arasolis, eso é. Campo de fútbol Arasolis. No monte acerteino. É dicir, viches o monte e identificaches ese. Era identificable, verdade, que era o Monte Pin. Moi ben. Bueno, Xosé Paz marcou aí, eu marquei aquí. Claro, Javier Balea foi aquí, foi a este lado. Parecía mellor o Pino que estaba máis próximo. E Puskis probou aquí no Grove, claro, Monte da Vila, que é o que é este campo, non? Monte da Vila, o campo do Grove. E o Arasolis de Fisterra. O ano pasado estaba na categoría, na terceira división, non? Que era a terceira división aínda. Acabou descendendo, e é certo que xogou contra a Unión Deportiva Ourense. E se non me equivoco, creo que na volta en Ourense foi o famoso partido que caeu unha tromba de auga increíble, que na vida en Ourense eu vin que caera unha cousa igual, non? Eso foi, tivo que ser tremendo, non? Estaba en Ourense, pero o que se puido ver foi tremendo. Do partido de Unión Deportiva Ourense Fisterra. Vale, seguinte estadio. Monte da Vila e San Siro ao lado dese campo. Monte da Vila e San Siro, ao lado dese campo. Outro campo que temos aquí. Campo con pistas de atletismo. E aquí temos algunhas pistas tamén. Pistas de atletismo e pistas de adiviñar. Gutenberg debe ser en Austria isto, ou Alemanha, mellor dito. Con todos os respetos os do Fisterra, sí, por suposto, todos os respetos ao Fisterra, ademais que é unha afición creo que tamén tremenda, increíble, o seguimento ao seu equipo increíble tamén. Creo que é un campo tamén onde tamén se vive o fútbol con moita intensidade, polo menos polo que parecía polas imaxes. Bueno, só se pasa, marcou o sitio, Puskis tamén, non fixo falta marcar nada máis, pero bueno, vou dar unha voltiña arredor. Bueno, aquí é unha boa grada, no entorno non hai moita máis cousa, hai aquí unha ponte, parece que hai río, non se ve moi ben. Bueno, aquí temos a vila, cara ao norte están estas casas. E os letreiros, os anuncios, son os que están axudando un poquinho a identificar que campo é este. Puski tamén marcou. E Javier tamén marcou. Marcastes todos aí o lugar máis ou menos próximo. Moi ben, pecho eu. Vin por aí que poña Noia. Estaremos no campo do Noia. Que non sei moi ben cal é o nome do equipo, se é Atlético Noia ou non sei se ten algún nome así. Ou é Noia simplemente. Noia, campo de fútbol, supoño que por aquí será este, non? Sí, ten esta forma. E máis ou menos estaremos por aquí. Máis ou menos por aí. Aí estamos todos na zona, non? Repolete, eu, aquí está Xosé Paz, Puskis foi aquí a Noia un poquinho máis para este lado, e Javier tamén aquí, campo de fútbol San Lázaro de Noia, era un poquinho máis o sur. Club de fútbol Noia, campo José Mato Matito. José Mato Matito, isto sí que non sabía, este dato, e aquí non pon ni que siquiera o nome, non? José Mato Matito é o campo de fútbol do Noia. En que categoría está o Noia? Porque estaba xogando tamén o ascenso, Bayer de Noia. Estaba xogando o ascenso a terceira, supoño, non? O ano pasado, creo que estaba o Noia, estaba o Boiro, según penso, non sei, ao final. En terceira gañaron o Couto fai un mes contra o Ponte de fútbol. Pois mira, non sabía que estaba, todo está en terceira, vale, subiu a terceira, moi ben. Non tiña ni siquiera o rastro, o equipo. Moi ben, Fisterra, Noia, e agora temos aquí outro campo. Aquí hai boa pista, aquí temos letreiro. Temos letreiro por dous sitios. Non chegaches tarde, chegaches tarde para as Pontes, pero agora estamos cos estadios. O das Pontes xa pasou, agora estamos facendo o mapa de campos de fútbol galegos. Así que podes te unir, que aínda estamos no medio da partida. Se queres, podes probar a marcar no mapa aí que campo é este. Puskis xa foi directo, Puskis
Se lle pos Concello de Vigo a Pusquis, non hai misterios. Pusquis ten aí tamén un mapa de Vigo. Vigo difícil, creo que é. Se queres probar, de verdade, se sabedes, coñecedes Vigo, probade con Vigo, exactamente, Vigo, me cago en tal. Vigo incluso Sárdoma. Campo de fútbol municipal, Relfas, Sárdoma. Moi difícil é atopar Sárdoma dentro do labirinto que é Vigo, Dentro do labirinto que é Vigo. Aquí por esa zona. O certo que mañá eu vou a Vigo, teño que ir a Vigo, así que mañá vou a Vigo. Fun coller os billetes de tren á estación de Vila García e a señora que estaba ali atendendo digo, 3 billetes, ou coa miña muller e co meu fillo. 3 billetes para ir a Vigo o venres. E ainda non empezaron o tema das luces. Cando empecen o tema das luces, como vai ser isto? Dicía a señora a súa compañeira. Cando empecen as luces... Entón xa estás, digo, pois eu non vou polas luces, Polas luces non me movo da casa. Polas luces encendo aquí as miñas. Pero debe ser que a cantidad de xente que vai polo tema das luces é increíble. Que é unha ciudad para visitar Vigo, Si, o Vialia teño que ir. O Vialia, pasarei polo Vialia, porque irei a Vigo Urzaiz. E así que no Vialia andarei por aí. Quero levar o meu fillo ali aos columpios, que creo que hai un columpio aí, un tobogán impresionante. Eu lembro Nadal antes do Covid era horrible pasar polo centro, imagino que tivo que ser. Eu que vivo por aí, odiaba sair de casa. Claro, que tiña que ser, a verdade que xente que coñecía, que creo que non ia a Vigo nunca, e sin embargo, hai que ir a Vigo porque hai que ir a ver as luces. E eu, pues, non sei, iría a Vigo por outras cousas, a mellor, pero por as luces non me move moito. Long life to Primark. Long life to Primark. Pechamos, entón, long life. O de long life to Primark, as cousas como son, falase moito do alcalde de Ourense, pero de Vigo, non sei, nesa competición. O tobogán ese do Vialia está guapísimo, bastante alto. Se a verdade que eu fun outro día, outro día, e pasei por ali e vin o tobogán e pensei, aquí teño que traer o meu fillo. Me encantan eses tobogáns, aparte ele non ten medo de lanzarse por eles. Vi unha foto e xa quere ir, o Ondicherry xa quere estar por ali. Ben, pechei, Sárdoma, Sárdoma, Vigo, sí que acórdome de buscalo, pero aquí está Sárdoma, aquí polo medio, non? Sárdoma, aquí está, campo de fútbol das Relfas. E, marco por aquí, va igual, un lado de outro, non sei se por aquí ou por outro lado. Botouse unha partida con Karpov e tablas. Vaya artista. Quen botou unha partida con Karpov e tablas? Abel Caballero. Non sabía isto. Aí estamos no campo do Sárdoma, non? Sárdoma. Pusquis que aí eu quedei aquí aproximado, Xorxe Paz marcou no campo, e Javier Balea foi aquí, 4, e Repolete foi un poquinho cara a Baladares. Ou Kasparov. Non sabía eso, Seguimos. Cuarto campo de fútbol. Letreiro aquí de fabricados construcciones materiales de construcción. Outro campiño, tamén. Creo que non hai moita pista. Esta é difícil, difícil. A ver se temos algunha pista de paisaxe, porque creo que aquí F, Abel Caballero, campeón mundial, en tablas. Perdón, Samama, estaba antes, non che deu tempo, Perdoa, que non me din conta. Estaba pensando un poquinho de antes e esquecime. Perdoa, Samama, non me dará conta que estabas buscando. Agora estou pendente, para que podes probar nesta. En que toca agora, pode ser un poquinho complicado. Nada, esta é para profesionais, Esta é bastante difícil. Marcou Pusquis. Literalmente calquera campo do país. Agora sí, a ver se podes probar agora. Ainda queda outra, Ainda queda outro campo. Literalmente, como di Javier, calquera campo do país, porque aquí
é dunha provincia ou é de toda Galicia? É de toda Galicia, calquera campo de Galicia, sí, de calquera provincia. O sea, que máis difícil ainda. Calquera campo de Galicia, xa digo, prácticamente de calquera categoría. E nesta, hai unha das máis complicadas porque non hai así moito distintivo. Aquí temos Grada, Repolete marcou 49 km, que é o máis próximo, pero aquí sí que ten mérito quedar cerca. Está Balaídos e o Anxo Carro. Está Balaídos, por suposto que está Balaídos, e o Anxo Carro. O fútbol profesional está aquí representado. Están os dous, sí. Pola arquitectura popular. Pola arquitectura popular diciste, claro, o tipo de casas por aquí pode ser, non? A veces a vegetación pode ser. Sí, fan un 360. A ver o 360, fan un puño de zoom. E que hai un ovella, parece. E por aquí 360, hai unha casa aquí. Outra cara abaixo. A estrada non está en moi boas condicións, pero eso tamén pode ser, como dicía Javier, calquera lugar de Galicia, literalmente, co asfalto así desa maneira. Home, aquí hai estos son os vestiarios, supoño, non? Algo de campo, é dicir, un campo modesto, pero fixeron aquí unha obra, un bloque aquí de cemento bonito. Eu sobre o fútbol e non me sona. Bueno, probablemente a mellor se gachas o fútbol, a mellor en toda Galicia ou mellor nunha zona, non che sona este. Só se quedou a 19 km e Javier marcou 80. Galicia bonita. Moi ben. E o Samama depois de marcar, pero aquí sí que os puntos sí que son caros de conseguir nesta ubicación. Nesta ubicación é difícil. Creo que foi un dos últimos estadios que metín, xa un pouco completando para chegar a 100, creo. Eu nen idea, pero polos tellados e as casas Ourense e Pontevedra non son. Non parece, non? Os tellados e as casas Ourense e Pontevedra non son. É dicir, parece máis norte, non? máis cara ao norte. Podría ser Lugo, provincia de Lugo. Pode ser. Sí, pode ser que dá a sensación de que non é moi de Ourense. O que pasa que mellor ao final non se sabe. Precisamente eu teño un amigo, coñecido tamén de Twitch, que fai yogueser de rachas de provincias de toda España. Entón, faino coa xente que está no chat. Tratan de averiguar, de descubrir que provincia é. E cando lles toca Galicia, fallan case sempre. Porque en Galicia, para eles é moi complicado distinguir unha provincia de outra. E tamén creo que ten que ver con que Galicia, as provincias, é algo totalmente artificial, cousa cambiou noutros sitios de España, quizás teña certo novo sentido. Este rapaz que vos digo é vasco, entre Guipúzcoa, Vizcaya e Áraba hai diferenzas bastante notables a veces nos lugares, pero entre as provincias galegas realmente pouca diferencia. Totalmente artificial, xa se ve incluso polo mapa, entón para eles é difícil. Din, bueno, Lugo, pode ser Lugo, Ourense, Pontevedra e Coruña. Din, Pontevedra, pois Coruña. O cal están como dándose conta que Galicia, nese sentido, é unha. Sí que Galicia é fácil de identificar, eso é verdade, que cando hai unha imaxe de Galicia é identificable por moitas cousas, saben que é Galicia, pero agora a provincia é moito máis complicado. E en outros sitios non é tan así. En Andalucía distinguen mellor a veces Sevilla de Granada. Galicia 1 e no 51, certo. En Ourense que mantedes a do Reino prácticamente. Sí, a provincia prácticamente como era antigamente, como era originalmente. Pero é verdade, Galicia 1 é un poquinho así. Hai diferenzas, pero moitos lugares podíamos
Non sabemos moi ben isto se é norte ou sur. Mellor miramos despois e é Ourense. Bueno, dos Amama se podes aí marca cando poidas, vale? E resolvemos que agora xa estamos incluso un poquinho intrigados por ver si esa intuición de que pode ser norte de Galicia, a ver si é. A ver si é norte ou é sur. Galicia, Galicia, Galicia. Con eso xa está solucionado. É dicir, Galicia, Galicia, Galicia. Xa temos... É fácil de gestionar Galicia. Galicia, Galicia, Galicia. Un triple, sí. Hai que lanzar un triple, que realmente creo que é un poquinho que vamos facer todos. Eu tamén vou marcar un triple, porque tampouco me acordo do sitio. Fixen o map, pero tampouco me acordo do lugar. Nunca Galicia. Exactamente, nunca Galicia, como dixo, non? Nunca Galiza por enriba do partido. O partido é o máis importante. Pois ven todo o demais. Nunca Galiza por encima do partido. A ver, Usamama seu triple, se vai. Usamama triple a 40 km. Pues bueno, quedou con todo o segundo no triple. Eu vou a facer isto de ir por Lugo. Non sei se Lugo... Non sei se marcar por aquí... máis que ao norte. Bueno, vou marcar por aquí Vilalba, pero creo que Vilalba... Bueno, Vilalba non é seguro, porque Vilalba... Vou marcar aquí en Sarria. Esa está. A ver onde foi. Friol. Ollo, Friol. Este era difícil, pero é o campo de fútbol de Friol a Reigosa. Campo difícil. Non sei en que categoría está o Friol, pero me imagino que este sí que estará en primeira regional, no grupo de Lugo. Campo de fútbol de Friol. O sea, que ao final sí que era esa sensación de que campo máis importante para o fútbol feminino. ¿Ah, sí? Sí. Porque hai equipo aquí feminino, Friol. Ah, bueno, pues tamén, importante. Non sabía que había equipo feminino aquí. Coñecía lo do Usamama, sí, o campo de Friol. Pero como dicía, sí que é verdade que tiña ese aspecto entón de norte, é dicir, de Lugo, tiña un poquinho ese aire de Lugo, non? Da provincia, por as casas e tal. Que marcastes vos? A ver, Sorse Paz foi a Guitiriz, Usamama foi aquí a zona de Pino, Sigüeiro, Boimorto, Arzúa, nesta zona. Repolete, onde foi Repolete? Repolete, Ordes. Busquis marcou en Fene e Javier foi a Santa Comba. Pero bueno, sí que ao final fostes todos as provincias do norte. Non. Seguinte campo. Bueno, último campo, mellor dito. Último campo desta partida. Letreiros, que axudan bastante. Imos ver os letreiros, vou facer zoom nos letreiros a ver se algún indica algo. Nacen e sonido, Otero, electrodomésticos. Aquí temos pistas, teléfono, ademais, incluso. Combustibles Puebla SL, gasóleos a domicilio. Bueno, temos outra vez a mesma pista, o cal confírmase o sitio no que está este campo. Agora a ver se atopamos algún letreiro máis, ou letreiro de estrada tamén, que tamén axuda. Eu sobre todo na provincia da Coruña, Sogaches. Ajá. Bueno, pues entón mellor Sogaches aquí. Quizáis neste. Porque isto sí que é a provincia da Coruña. Por o sitio, por os teléfonos, por os letreiros. Que temos aquí? Un letreiro pero non se ve nada. Só se pasa marcou o campo. Aquí hai como a entrada do campo, non sei se é bandeira ou é simplemente unha persona, non sei, parece bandeira, bandeira de, coas cores do equipo. Ponemos aí. Sorse Paz se marcou, 46, como dicíamos, Repolete tamén 63 metros. Aí susto no campo, en porta casi do campo. Javier tamén achegouse non tanto ao campo, pero si o concello, non? O mellor hai máis campos. Nos últimos anos tamén houve aí un boom de campos bastante grande, bastante... Bueno,
daría para falar moito con tema dos investimentos nos campos de erva artificial na provincia, sobre todo de Pontevedra, que foi bastante chamativo, non tanto quizá nos últimos anos como nos anos entre o 2000 e o 2010. Pues nesa década hai máis campos, hai máis campos. Hai máis campos, non? No mesmo sitio hai máis campos. Bueno, marcou, Alsamama marcou o susto, non? Marcaches, notase que os campos coruñeses os dominas a 28 metros. Moi ben, pechamos, marco eu. Fuches a Boiro, claro, pois fuches a Boiro, pero era a Pobra, non? A Pobra do Gramiñal. Ahora sí, onde está o campo? Non sei se hai campo, bueno, habría que buscar por aquí. Non sei se está o campo de fútbol, non sei. Aquí hai un colexio. Pobra, bueno, vamos marcar por aquí, por algún sitio, non me paro moito. Era máis o sur. Vale, é a Pobra, pero é o sur, é o Campo da Alta, en Cabío. É a zona de Cabío, Campo da Alta. Moi ben, marcastes aquí Usamama, Solsepaz, Repolete, no propio campo. E despois Pusquis marcou a Pobra, e, é certo, Javier marchou a Boiro, que está de cerquiña. Marcaches aquí en Boiro, Cabo de Cruz, máis ben, non? Pertence a Boiro, pero esta península que hai aquí. Eu estou aquí deste lado agora mesmo, aquí nesta zona de aquí, de Villa García, do outro lado da ría da Arousa, cara ao sur. Moi ben, imos ver o resultado final. Solsepaz, que, bueno, Solsepaz aquí no tema dos campos de fútbol galegos, europeos e mundiais, ten un máster feito. 22.449 puntos, Javier Balea segundo con 17.833, Pusquis cuarto 15.700, Repolete 15.500 e Usamama, que claro, fixo 2 intentos, porque somente 2 veces, podía xogar 3, pero eu non me di en conta, e pechei as gueses antes de que lle dera tempo. Moi ben, pois se queredes xogamos a última. Son as 6:15, danos tempo de xogar unha máis antes de que se sean as 6:30 e pechamos directo. Así que se queredes elixir, normalmente sempre elixe o que gaña, pero bueno, tanto ten, elixe o Pusquis, tanto ten que gaña. Aquí já temos tempo tamén para xogar os mapas que querades. Se queredes xogamos outro mapa, a un mapa diferente, e así temos tempo para facer a última partida de hoxe. Que mapa vos apetece? A ver, podemos facer mapas de outras cousas. Se queres ensino os mapas que teño, pero xa digo, non ten por que ser un dos mapas meus, calquera mapa, os mapas meus, pero outro de Pontes, xogamos outro de Pontes, sí. Insistimos nas Pontes. Un de Pendellos. Teño que facelo. O de Pendellos teño que facelo. Pero o de Pendellos, a ver como distinguimos ben un outro. Este de Pendello ten forma, debe ser de Lugo. Facemos outra partida de Pontes e así pechamos Ponte con Ponte. Pareceme ben. O de Pontes, esperemos que non se nos repita ninguna. Temos o de Praias Galegas, algúns deles que fomos xogando nas últimas semanas. O de Pontes, onde o teño? Bastante abaixo. Pontes de Galicia, vale. Probamos aquí. Imos darlle a oportunidade a Repolete de volver a demostrar que o tema das Pontes é o seu forte. Mellor repites algunha. Bueno, mira, empezamos cunha repetida. Agora é cuestión de memoria. Son 38, supuestamente aleatorio. Non sei se un aleatorio é aleatorio real ou aleatorio semi-aleatorio. Porque a veces repítense moito, cando hai máis. Son 38, bueno, podía ser repetir. Un pouco as probabilidades de que se repita son maiores. A veces son 5. Esta foi a de antes. Así que lembramos aquí, era un letrero que poña Concello de Chantada, o Sabiñao. E esta ponte, que é unha ponte bastante estreita,
nun río bastante ancho. Aí temos o lugar, a ver que ponte é esta. Máis campo de fútbol, que non diga antes o chamamos, máis campo de fútbol, queredes? Bueno, outro día xogamos campo de fútbol. Ademais, eu creo que un día podemos facer os mapas de campo de fútbol. Temos o mapa de campos europeos, o mapa de campos galegos e o mapa que tamén fixen de campos onde xogou o Celta. Xa non te acordas desta? Xa pasaron outras antes, entón xa pasaron moitas cousas polo medio, Javier? Se pasa, marcou, eso que el non xogou antes, non estaba xogando cando foi esta, marcou aí a 4,3 km, o cal está próximo, non é esa ponte, pero está claro que é unha ponte moi próxima a esta, ¿no? Mira, fixadevos o letreiro, Concello de Chantada, o compás indica ponte prácticamente orientada norte-sur, Concello de Chantada, o Sabiñao. A ver onde era esta ponte. O río está claro calé. A ponte a mellor é máis complicada. Bueno, Puskis creo que marcou a mesma ponte. Marcastes o mesmo sitio. Estás a mesma distancia. Non é esa ponte, pero marcastes a mesma ponte. Tanto Sorxe como Puskis. Javier agora identificou aí ben que sitio era. 78 metros. Somos xente con bo gusto. Será eso. Repoleta 8 metros. Javier Balea 78 metros. Sorse Paz e Puskis xogan un poquinho que desvantaxe aquí porque non estaban antes. Ainda así tamén ten mérito que marcaron aí 4,3. E Usamama, a ver, que isto non é un campo de fútbol da provincia da Coruña. E a ver onde marcamos. A ver que ponte é esta. É un campo de waterpolo. Campo de waterpolo. Bastante profundo, por aquí, debe ser. Por lo menos aquí no centro debe ser. Triple do Usamama, triple bastante ben tirado, porque de 6,3 km é un triple. Vale, pecho aquí. Isto saiu antes, estamos en Chantada. Creo que antes nos fomos todos moi ao norte. Aquí Belesar, e creo que era máis cara ao sur. Era creo que a este de aquí, a ponte de Portotide, aquí. Así que é Chantada, pero nesta parte de aquí. Entón eu penso que estamos máis ou menos aí. Era aí. Xa saiu antes esta ponte. Seguramente fostes algunha máis ao norte. Si pasou vos como antes, que tamén case todo o mundo foi a esta de Belesar, non? Entón aquí, claro, Sorse Paz e Puskis foron a esta. O Samama foi un poquinho máis ao norte, incluso, xa non, case no encoro de Belesar. E Repolete, Javier e eu acordámonos do sitio. Aquí está claro a vantaxe de estudiar, como axuda, o de revisar axuda. Como digo aos meus alumnos, estar atentos na clase é o 90% do éxito. Segunda, esta nin idea de cal pode ser. E ao final, o letreiro que puxen no Twitter, pois acaba resultando. Faltan 8 minutos para que cheguen as 6:30, pero tiña que suceder. Dificilísima esta, verdade? Esta sí que xa dificilísima, complicada. Imos ver se hai letreiro que nos axude. Letreiro, Pontevedra, Santiago. Pontevedra, Santiago pode ser que aquela sitio. Ao lado non se ve moi ben. Non se aprecia moi ben. A ver cara aquí, que podemos ver. Tamén o camión este non está aquí molestando, España-Portugal. Estar presentes axuda. Si, axuda, verdade? Claro que axuda. Fundamental. Bueno, aquí temos. Agora si, acertar aquí unha ponte bastante longa.
acertar ou aproximar o lugar é máis complicado. Ponte de Miño. Saiu antes unha ponte en Miño, creo, ou cercana a Miño. Na primeira partida que xogamos. Moi ben, Puskis, básicamente Puskis, todo o que teña aroma desta ría, ninguén lle quita o sitio. Repolete, Sorse Paz, Javier Balea, todos aí na mesma ponte. Usamama. Daniel, si estás aí para poder participar, pois esperamos por ti, que estamos na última e damos oportunidade a participar. Alguén máis quere entrar, xogar, que é así de fácil como facer clic aí, é nada máis facer clic no enlace e marcar no mapa e depois compartir aquí o Whisper. Moi ben, Daniel, pois damoslle, como di Daniel, damos aquí, pechamos. Lóxicamente estamos na Ponte de Rande. A Ponte de Rande, que o meu fillo non lle chama Ponte de Rande, chamalle Ponte Grande, porque ele aprendeu que así, que como era unha ponte grande, pensaba que a xente dicía Ponte Grande. Entón ele ainda lle sigue chamando cando pasamos por ela, e le pasamos estes días a Ponte Grande. Sabe que Rande era grande, porque grande é Ponte de Rande, eu diría que máis ben cara aquí. Era máis para ali. Bueno, a foto non coincide moito co sitio, sí, creo que non. A foto, creo que onde estamos marcando nós está máis próximo ao sitio, non creo que estea tan pegada aí, pero bueno. Bueno, estamos todos aí, en caravana, non? Como doita suceder cando pasas por ela. Busque, Repolete, bueno, todos aquí. Foi Usamama, marchou a ponte daqui. Ostras, outra ponte que tamén estes días estaba máis que atascada esta ponte. Eu volvín o martes de Portugal e, en fin, conducir por aquí foi un pouquinho unha locura. Conducir este tramo de aquí terrible, da cantidad de tráfico que había. Foi as toallas, sí, o Samama foi buscar as toallas, pero eso é os mércores, creo que cando é a fortaleza, non? Creo que os mércores. Así que os sobes, vas con un día de retraso, vas con un día de retraso, era onte. Seguinte ponte. Bueno, esta ponte tamén está repetida, nos poñendo o típico exame, ¿no? De o profe que pon as cousas e di, bueno, estar atentos, que a mellor cae isto. Fuches máis abaixo. Estar atentos, que a mellor caen, ¿no? Exame de recuperación, que tal cual. O típico exame de recuperación que fai o profe que non quere suspender a ninguén. A ver, porque ya ves, veña, vamos a poñer a Jorín a ver, incluso ali a sudar no momento. A ver, onde pode ser? Pensa onde pode ser. Esa tradición de... Pedimos ensinar para os que non estaban antes. Que lugar é este, letreiros, pero letreiros que tampouco din moito. Repolete xa identificou o lugar, 5 metros, perfecto. Provincia de Ourense, provincia de Lugo, non? Provincia de Ourense, provincia de Lugo. E tamén a boa pista aquí era o embarcadeiro e o barco que hai aquí. O embarcadeiro, aí neste lugar. Para ser aí un poquinho máis preciso. O río está claro calé, creo. Os cultivos tamén que hai aquí tamén son chamativos. E unha ponte interesante de visitar, sobre todo por facer a ruta, como decía antes, toda a ruta que vai provincia de Lugo, cruzar a ponte, provincia de Ourense. Sorse Paz tamén marcou aí 14 metros nesta ponte estivo, sendo eu. Profe, súbeme o 5 que non estive no outro exame. Veña, subimos. Que na avaliación, na reunión de avaliación súbese aí un pouquiño. Sí. Se faz un traballo de investigación un pouquiño das pontes, xa subimos esa décima que falta. E os demais estades aí probando, intentando. Samama está aí buscando ponte. Javier está intentando tamén recordar.
A ver que ponte era esta. Ainda vou ter que ir a recuperación que non lembro exactamente. A ver, se non marcaches ao final onde o pusques, Javier. Javier vai ter que ir a recuperación, Vai ter que ir a recuperación. Parecese un poquinho de antes o que dicías. Tal cual, Tal cual, Javier. Así extrapolando, dame 4,95 aproximadamente. E a cousa é 4,95 é aprobado ou non? É dicir, outro compi de Ponte. Si, ten toda a pinta. Ten toda a pinta porque estamos aí igual, non? A mesma puntuación. Somente hai 100 metros aí de diferencia, pero a mesma puntuación. Eu non sei se o 4,95 vale como aprobado ou non, a nivel legal. Para min sí, para min, sen dúbida. Falta o Samama, o Samama non confía mellor moito na súa... Aí estaba dubidando, antes dubidou Rande, foise cara a Tui, Valença, e agora aquí, porque claro, que poña Ourense Lugo, home, axuda a identificar moi ben o río, non? Pero o lugar creo que axuda tamén, como sempre, o compás, O compás é unha cousa moi útil en GeoGuessr, non? O compás, porque a orientación da ponte é fácil despois de discriminar a que non é. Marcou o Samama, quedou aí máis lonxe, 24 km. Vale, pechamos. Como marcamos antes, isto era a ponte da Veleda, que é... onde vou eu? Ponte da Veleda, aquí a Teixeira, por aquí. Esta ponte de aquí. Estaba comentando antes que aquí está toda esta ruta que vais de Monforte, por aquí, moi bonito, unhas vistas espectaculares sobre o río Sil, e despois tamén a subida a Castro Caldelas por aquí tamén está ben. Eu teño ido comer algunha vez por aquí, por a Teixeira, e comese tamén bastante ben. Ahora, as curvas, ollo, estou mirando aquí, pon Lugo, estrada de Lugo isto. Lugo 903 tamén sigue por Ourense. E en Ourense non facemos unha cousa aquí para protestar. Como é que é posible que as estradas de Ourense sexan Lugo tamén? Lugo 903. Eu pensaba que aquí empezaba a ser outra estrada. Estamos perdidos en Ourense. Xa nos invaden os de Lugo con estradas con nome de Lugo, aquí en Castro Caldelas. Non sabía isto. Estou aquí a Guess, era esa ponte. Espazo vital de Lugo, Lugo Uberales, non? Lugo, quedan con cuidado cos de Lugo, que non te despistes, quedan co río Sil, e nós temos que retroceder xa cara ao Támega ou Limia, e perdemos este territorio. Ben, marcastes bastantes aquí na propia ponte, e algúns noutras pontes. Aquí Javier Balea, que foi a San Esteban de Ribas de Sil, e o Samama, que foi a Ponte dos Peares, aquí onde foi visitar a Feijóo. Distancia de seguridade, Lugo, por favor, distancia de seguridade, sí. Que, en fin, como se non ia chegar ao resto da provincia. Creo que a provincia é bastante grande, como para ter que andar. Un saúdo aí, un saúdo a Alberto Núñez Feijóo. Moi ben. Penúltima. Bueno, penúltima, nova, non saiu antes, polo menos. Río Lérez. Río Lérez, hai un home pescando e outro mirando. Vigo capital. Xa sabía eu que iba a derivar a cousa en algo disto. Río Lérez. Esta xa non é así. Non sei. Pois está cambiada esta. Pode ser, unha foto mellor. Pode ser. Mira, Avenida da Coruña, Como é a cousa esta da alianza, non? Pusquis. Alianza entre Coruña e Río Lérez. Hai un entendemento aí sospeitoso. Agora é Pionil. É certo, sí que está, claro, está. E que esta foto debe ser bastante antiga, tens razón. Sí, claro, unha pasarela tamén, non? Van provocando. Mira. Hai dúbidas na autoescuela. Non me digas, anuncio de Marineda tamén, sí. Había anuncio de Marineda. Non me di conta. Federación Española. Sí, creo que tens razón aquí. Sí, tens razón.
Bueno, que é isto? Aquí, aquí como... Sí, na rotonda aquí á esquerda, a saída da P9 está cerca de Marineda City. Pois desde aí a Marineda City ainda queda algo, ainda queda distancia, Salida da P9 aquí a Marineda City, en fin, En fin. Ainda hai distancia ata Marineda City. Esta zona, a xente desta cidade, que tamén a coñece porque creo que por aquí onde está, onde se fan os exames de conducir. Por lo menos por xente que coñezo que fixo o examen de conducir práctico e todo por esta zona de aquí. Agora co Vialia vai mamar o Marineda. É claro, agora teñen que cambiar o letreiro, non? Deberían cambiar o letreiro e poñer aí a salida te acerca a Vialia. Queda un poquinho máis cerca, verdad? Un poquinho máis cerca que elles. Un poquinho máis cerca chegar ao Vialia que a Marineda City. Eu cando ia ao Marineda era polo Kentucky Fried Chicken e o Taco Bell. Subindo a Avenida da Coruña se chegas a Pasarón. Agora xa non se me perdeu nada aí. Con todo, as cousas como son. Unha cousa é conducir por Vigo e outra por a Coruña. Eu conduzo por dous sitios con certa frecuencia. Prefiro conducir pola Coruña. De verdade, por Vigo. Outro día estaba en Vigo por a travesía de Vigo e vas conducindo, tiñas que cambiar de carril e nin siquiera un milímetro se dan, nin onde prefieres aparcar. Bueno, a verdade é que eu estou feito que sempre aparco en parking subterráneo e non son aí. Sí, o de Coruña non é normal, pero bueno, como teño o parking antes ali na zona de Riazor, buscaría o parking e meto o coche no parking. E en Vigo fago igual. E máis que nada pola forma de conducir da xente é un pouco distinta, un pouco diferente. Xa te digo que eu vou a Coruña e vou a Vigo con máis ou menos a mesma frecuencia casi, e en Vigo ainda foi un outro día e vas sinalando que queres cambiar de carril porque estás a punto de chegar a unha rotonda e notas que o de al lado non, ti estás aí a ver, bueno, que tengo que meterme, a ver que facemos aquí. E iso na Coruña sí que non o sentín nunca. Eu, bueno, tiro máis por Vigo que por Coruña moitas cousas, pero nisto realmente non. Pero bueno, son detalles, tampouco eso é definitorio de nada máis. En Coruña é complicado, sí, o estacionar, sí. Pode ser. Pero en Vigo tampouco é fácil, non? Buscar estacionamento. Moi ben, Repolete marcou Puskis, creo que falta un Samama, se anda por aí. Non sei se o Samama sigue ou marcharía, non sei. En Coruña aparcan nas rotondas. Bueno, sí, aquí es un Vigo como fagas, eso non aparques nas rotondas, entón sí que xa estás. É o último que faz. Se aparcan nas rotondas, evidentemente eso non tampouco pode ser, non? Non pode ser conducir con máis tranquilidade, outra cousa xa aparcan nas rotondas. E se aparcan ali na rotonda en Rubine, non? O mellor, entre Rubine e Riazor, hai unha rotonda aí. Non sei se aparcan aí. Pode ser. Tamén é certo que na Coruña a mellor o centro é fácil de conducir, pois a mellor na zona dos barrios non sei, Estou buscando, non encontro a Avenida da Coruña. A ver. Orientación aquí. A mellor máis pistas. Isto coñécese o sitio por aspecto que ten, que sitio é da cidade. Ponte a un lado, a outro lado este, tamén coñecida esta parte de aquí. Moi boas, Farón, que tal? Estamos aquí xogando mapa, acabando xa o mapa de Pontes Galegas. Estamos tratando aquí de identificar, casi todo o mundo identificou, está o Samama tamén para marcar, que ponte é esta. Que ponte aquí Río Lérez, que ponte con a maior exactitude posible. Póñoche aquí, se queres probar, Non aparece a mellor non che vai dar bo resultado a buscar pola avenida. Non aparece o nome da avenida, non? Pois entón hai que lanzarse a unha ponte. Claro, hai varias.
Esperamos por ti, Farón, non te preocupes, esperamos e marcamos, e despois ainda queda unha ponte máis, e rematamos as partidas de hoxe, que xogamos varias. De perdidos al río, aquí nunca mellor dito. Triple aí. O que pasa é que aquí nunca sabemos, isto é río, mar, ría. Ve un poquinho tamén, non sei, río Lere, sí, o río. Aquí ainda sigue sendo río, sí. Moi ben, o Samama marcou 394 metros, o mellor foches a unha ponte próxima. E Farón tamén marcou aquí, vale, perfecto, moi ben, perfecto. Vale, aí estamos, aí estamos. Pechamos, estamos aquí en Pontevedra, a capital da provincia. Aquí, mira, Pusquis, que está en Vigo, que é a cidade máis grande da provincia, e eu que estou en Vilagarcía, que é a terceira da provincia. Estamos aí un pouco entre medias de Pontevedra, non? Estamos rodeando, mira, Pusquis, Mallaleu, Pontevedra aquí no medio. Para facer dano, sí, totalmente. Xa que a capital, unha cousa que en Vilagarcía ten que haber unha vez por todas é unha comunicación Vilagarcía-Pontevedra decente, porque a estrada que temos Vilagarcía-Pontevedra é horrible. Máis que Vilagarcía, non. Vilagarcía ten 37.000 habitantes. Aina por tren, sí, de feito, mira, vou ir mañá a Vigo e xa vou en tren directamente. Vilagarcía e Pontevedra en tren. O que pasa é que a estación de Pontevedra está un poquinho apartada. Non moito, pero algo así. Pois está aquí máis ben apartada, pero tampouco é moito. Podes ir en tren perfectamente, a verdade é que sí. Mellor que en coche. Ponte debe ser esta, non? Ponte das Correntes, xa. Ponte do Burgo, non, debe ser esta de aquí. Ou non está outra, esta de aquí. Si non me confundo, que aquí hai varias pontes. Esta é a do campo de fútbol, debe ser esa, Ponte do Burgo. Ponte do Burgo, aí está. Claro, non pon Avenida de Coruña, entón isto de Avenida de Coruña que xa non se chama así. Ahora é Ponte do Burgo, por lo menos aquí, ou se chama así non aparece o nome de Avenida de Coruña. Con razón non se atopaba. Bueno, estamos todos aí apelotonados aí neste lugar de Pontevedra. O Samama, que foi a outra que estive eu tamén a punto de marcar, a Ponte das Correntes. Depois está a famosa dos Tirantes e alguna máis que hai por aí. Vale, imos coa Botellón na Ponte do Burgo, nesta parte de aquí. E aquí o que se vía deste lado é o mercado, a Praza de Abastos, creo, era isto aquí o mercado, o que é o mercado municipal de Pontevedra. Era ese edificio que tiña toda a pinta de ser o mercado de Pontevedra. E Pontevedra sei que tamén é unha cidade que, bueno, eu de vez en cando de Vilagarcía vas a Pontevedra a dar un paseo, tomar algo. Antes ia moito cando estaba a librería Michelena, que xa non existe, unha librería fantástica, pero agora xa non hai. Un pouco unha pena que non exista esa librería. Sempre apetece ir dar un paseíño por Pontevedra, que recoñecelo, admitilo, que é así. E a última ponte de hoxe é esta de aquí, que tamén é unha ponte antiga, ao lado dunha ponte máis moderna. Imos facer zoom, a ver se atopamos algún letreiro. Aquí hai letreiro. O sea, podemos reducir as posibilidades. A min encántame Pontevedra. Eu ia a Paz tamén. Sí, agora vou bastante a librería Paz. Sí, certo, que tamén está moi ben, Está cartas en libros e en cómics. Certo, non, é unha moi boa librería Paz. Tamén moi ben. Tamén moi boa librería, sí, eu tamén cando vou, moitas veces vou, a veces paso tamén ao piso de arriba, fan ali actuacións, presentacións de libros, fan un traballo tamén, é unha gran librería, probablemente a mellor de Pontevedra. Xa mirando a Ponte Romana sabías onde era. Bueno, estamos en menos na zona, non? Está na comarca, casi na comarca, vamos, cerquiño, non é a mesma comarca, pero prácticamente. E aquí temos tamén unha capela, non? Non sei se algún letreiro máis. Letreiros, aquí, hotel, pensión. Pero bueno, é unha ponte tamén. Vigo do Sur, exactamente, Vigo do Sur. É unha ponte tamén coñecida.
o nome, polo nome tamén é coñecida, non? Esta ponte. Eu vivín pola zona 5 anos, pois entón Farón, caramba, claro, mira, 3 metros. Así que perfecto. Coñecedes esta ponte. Exacto. Está situada aquí nun lugar tamén, un centro de varias localidades, non? Porque pon Bayona, ves aquí ao fondo, Bayona, e aquí non se aprecia tanto, pero aquí tamén, se non me equivoco, por aquí vai ser cara a Nigrán, non? Esa ponte no seu momento forraba un bo rodeo. Forraba un bo rodeo no seu momento. Claro. Na Mallosa, iso, exactamente. Ese é o nome. Eu non a coñecía. Eu coñecí, cando empecé a escoitar falar da Ramallosa, era traballando en Tomiño, nun colexo de Tomiño, porque non é Tomiño, está máis ou menos cerca, pero tampouco é exactamente a zona. E en Tomiño falaban así, na Ramallosa, eu non sabía moi ben que sitio é. Había que ir ata Gondomar para poder cruzar o Miñor. O Val Miñor, o río. Estaba lendo o Miño. Era a famosa discoteca Ramallosa 2000. Pues non sabía eu isto. Moi ben. Echamos aquí as gueses. Estamos entón aquí Bayona. E a ponte é esta de aquí, por eso xa se aprecia. Está nun lugar que comunica un pouco toda esta parte de Nigrán, ¿no? Praia América e Bayona, ¿no? Un pouco o enlace de Nigrán e Bayona. Entón había que ir a Gondomar, había que ir máis aquí, máis cara dentro. Ramallosa de Teo. Ramallosa é onde vivo eu, Ramallosa de Teo. Claro, aquí hai máis Ramallosas tamén, non? Claro. Entón aquí, a ponte aquí, onde está feita a foto, e depois ponte románica da Ramallosa. Mais ou menos marcamos por aquí. A Avenida de Portugal, chámase a... Claro, ten tamén todo sentido. A Avenida de Portugal, o que está justo por arriba da ponte. Moi ben. Aquí estamos, nun lugar tamén ben bonito de Galicia, que toda esta zona de Bayona, de Nigrán. Marcamos aí. Todos estamos aquí nesta zona. Pues aí apelotonados tamén na ponte. Estades a algúns nivel experto de charguesa, cada vez con máis, sabendo un poquinho como aproximar, como pisarse para no compás, para sumar os maiores puntos posibles, e aparte, bueno, se coñecemos o sitio, pues fenomenal. Imos ver como resultado final, caramba, aí está Repolete, 24.966 puntos, o máximo son 25.000, así que aí vou, profe, grazas, obrigado. Repolete, casi 25k. Sorse Paz, segundo, 24.200, Javier, terceiro, 22.300, despois Pusquis, 21.600, casi 700, Usamama, 17.000, e Farún, 9.000, casi 10.000, porque fixo 2 intentos, nada máis. Notase os que foron o primeiro exame. Sí, axuda, verdade? Os que foron o primeiro exame teñen vantaxe. Chámame Repolete Bridges. Pero non está mal, mira, Canle Repolete Bridges. Campos de fútbol, ni idea. Ahora, Pontes, a verdade que gañou todas. Creo que Repolete gañou as 3 partidas que fixemos de Pontes. Está nesto das Pontes, de verdade, domina Pontes, el ve a ponte, ve o entorno, distingue pola auga do río, sabe que tipo de río é, se é mar tamén distingue se a auga é salgada, e ademais co móvil, exactamente, ollo, todo isto facendo co móvil, que é bastante máis difícil. No móvil tratar de dar aí o sitio, no ordenador é máis fácil. Ti tamén co móvil? Bueno, entón mira, Usamama con móvil. Tens que darlle aí unhas clases Repolete a Usamama para ver como se pode facer co móvil para conseguir gañar sempre. Que ten mérito. Moi ben. Pois nada,
Foi entretido, a verdade, incluso estivemos máis tempo do habitual. Foi entretido o xogo. Xogamos 3 partidas creo que 3 partidas do mapa de Pontes, e depois tamén xogamos o de campos de fútbol galegos. E creo que un día hai que facer o que comentábamos antes, de facer un directo a outra hora, máis tarde, un horario prime time, non sei que día da semana, a verdade, pero quizás estaría ben, porque xente que ten, sei non, por xente que comenta por aí por Twitter que lle gustaría tamén xogar, pero que por horario non lle ven moi ben. Así que non, tenemos que planificar un pouquiño ese directo. Incluso que mapas, podemos xogar varios mapas. Eu pensaba mellor xogar 5 mapas ou así, elixir os mapas que teñen máis preferencia. O de Pontes hai que meterlo, non? Xa noto aquí. O de Pontes, non, en Repolete. Se facemos un directo en prime time, que mapa xogamos? Pontes. Ese seguro. Tengo que poñer aí as redes sociais. A verdade, non sei se incluso cheguei a poñerme. Claro, o meu é fácil, porque a miña en Twitter. Non sei se me deixa poñer así. O meu é igual, en Twitter, pero teño que... Creo que teña posto configurado no bot o de poñer eso, de poñer automáticamente as redes sociais. Pendellos e Pontes. O de Pendellos vai ser difícil, De verdade queredes un de Pendellos. Estaría ben un de hórreos, non? De piornos. De piornos non estaría mal. Teño varios de Galicia, pero a mellor o de Pontes pode estar ben. O de estadios tamén, creo que tamén se pode xogar, estadios galegos. O de praias galegas. E un día destos imos xogar tamén o de prazas galegas. Prazas. Un de illas. De illas está ben. O que pasa que as illas, non sei se hai cobertura. Bueno, podemos ser con fotoesfera, non? De illas sí que hai suficientes illas, pero non sei se en algunhas illas así sargas teñen, por exemplo, algunha terán. Pois é botar en ollada. Vou anotalo. Illas. Certo. De castros. Tamén está ben, tedes boas ideas. De castros. Sí, castros. Como mínimo ten que ter 5. 5 é fácil de conseguir. O de prazas ten que molar. Se o de prazas xa teño bastante avanzado. Se queres fago eu o mapa. Faros. Bueno, Faros, outra boa idea. Por suposto, Pusqui, se tes algún mapa, un día podemos xogar, tamén estaría ben. Un día facer un directo no que en vez de xogar mapas meus, mapas de Pusquis ou mapas de xente que queira facer, que teña conta e queira facer algún mapa. Sabedes que para facer mapas hai que ter a conta pro de GeoGuessr. Oye, pero un día Pusquis podemos xogar os teus mapas. E dedicamos o día a mapas de Pusquis. Un día que poidas estar ti, mellor se é posible. Non che sao, pois é arroba Mallalevo, tal como é aquí. Non che saio no Twitter. Pois si, Mallalevo non ten, dice, non hai tal como non hai competencia para poñer Mallalevo. Non che saio no Twitter. Pois nada, Pusquis, o que che dicía, se un día podemos facer así, facer o de Vigo difícil, facer algún mapa máis feito, mira, vamos ver. A ver. Tes 2 ou 3, bueno, pero suficiente, mellor para facer. Vou buscar aquí. Eres el Pusquis, creo, non? Non sei se te teño de amigo ou non. Creo que é así, non? Ou non? Moi ben, Samama. Non é el Pusquis, como é? A ver, isto... Friends, non te teño na lista de amigos. Non sei se estás. Era máis fácil para chegar a... el Pusquis, aquí está. Sí, que teño aquí, somos amigos, é certo. Aquí el Pusquis. Bueno, el Pusquis ten ouro, puro ouro, O seu mapa espectacular, Pusquis. Tes aquí o planisferio dourado del Pusquis, o Pusquis celta,
Que che queda aquí por facer en Ouro? Nada, non? Que sitios quedan aquí, ten dominado o mundo Puskis, Impresionante. Non che queda nada, tes todo, sí, todo ouro. Que non ves aquí nada máis, porque os que están en gris é que non hai cobertura, claro. Jolín. Impresionante. E tes aquí os mapas do Puskis. A ver, imos ver, botar en ollada que mapas podemos aí anotar. Galicia urbana, con máis de 1000 localizacións. Moi ben, mira. Anotar por aquí. Puskis. Este está ben, de Galicia urbana. Máis de 1000 localizacións, aí, de todo, non? Non, é liso, por que? Porque está feito, fixeches áreas, bueno, claro, colliches áreas, zonas de áreas, entón, claro, hai de todo aí no medio. Algeciras, Spain with Catalonia, League of Legends lore. Mira, isto non sei. Galicia máis Bierzo, está ben, non? Galicia máis Bierzo. Atlantic Island, tes un de Atlantic Island, con 41 localizacións. Berta Miráns, está ben. Tes un de Test, que máis tes por aquí? Aí está o de Vigo Difícil, o de Memes Made in Spain, que estábamos jogando outro día, verdade? Memes Made in Spain, que teñen todos unha historia. Sí, o de memes está ben, claro, está ben cando xogamos na túa canle porque vas explicando un poquinho tamén todo. Ese está guai o das illas, pero son de todo o Atlántico. De todo o Atlántico. Había que acotar aquí as galegas. E Urban Spain tamén son 500. Bueno, pero podemos xogar algún deles. De todos os que tes aquí, cal sería o máis xogable para a xente de que normalmente está por aquí? Aquí para xogar aquí podría ser Vigo Difícil, Urban Spain e Vigo Difícil. Vigo Difícil 2 veces, non? Vigo Difícil e illas. Vale. Bertamináns para min. Repolete, anotamos aquí, Bertamináns. Petición de Repolete. Eu empecé a facer tamén algúns de comarcas, facer algún de comarcas, pero bueno, eso xa a veces tamén é tan específico. Podo facer esta noite illas galegas. Bueno, podemos. Eu sendo de Camposancos os dos Castros, claro. Claro, lógicamente, está claro que temos que meter de primeiro, non? O primeiro que ten que ir na lista é claro. É coña. Bueno, se non é Bertamináns, polo menos Ames, non? Que Bertamináns só non, pero Ames completo. Pero sei que fixen, mira, empecé a facer de Fisterra, bueno, fixen un de Ourense, da provincia de Ourense, tamén de cidade, e empecé a facer un de comarca de Fisterra. E tamén, porque tamén está bastante ben, hai moitas localizacións que se poden meter. Bueno, está ben, moitas ideas, eu vou anotando, así que Puskis, a mellor podemos facelo para sempre facemos os xoves, quizáis os xoves que ven ou outros xoves estamos aí en contacto e facémolo, xogamos os teus mapas e se ti podes estar, pois moito mellor, que así tamén lle sacamos partido e incluso podemos explicar algunha cousiña. Pero anoto as ideas estas o das illas de Puskis, os castros, os faros, o dos pendellos, que é un pouco en plan de broma, pero tamén facer algo así. E ben, e máis cousas. Moi ben. Pois, fenomenal. Entre máis ideas, mellor. Eu vou tendo ideas, pero bueno, a veces tamén se van esgotando. Sí, está entrando o Rincón Daniel. Podemos facerlle raid, certo, van ser as 7. Facemoslle raid a Daniel, por suposto que sí. Por suposto que sí. Que ben merecido ten que o sigamos. Sempre apetece estar aí con Daniel cando está xogando e tamén cando ele está aí falando e opinando. A veces hai un pouco de debate no chat e é fantástico, é fantástico. Pois nada, Puskis, ata a próxima. O próximo xoves andamos por aquí. E estamos tamén aí en contacto polo Twitter para calquera cousa. Pero está ben esa idea de ese mapa de illas do Atlántico ou do Cantábrico, máis ben do Atlántico, para poder facer un día. E algún mapa máis, o de Vigo Difícil tamén o podemos facer. Así que nada máis. Faltan 5 minutos, vale, bueno, pues facemos ya raid agora. Aguantamos un segundinho, sí, por suposto. Perfecto. É difícil o das illas atlánticas, Difícil de facer, refíreste, porque para topar as aguantamos aí.
De Teo. De Teo tamén se pode facer, pasa que non sei se Teo dá para moitas ubicacións. Non sei canta extensión ten Teo. O difícil de ser... Non, de ter boa puntuación. De Cabos Faros, ese está moi ben. De Cabos Faros sí que hai que facerlo, non sei se o hai, pero... De Cabos Faros está ben. Eu teño un de praias, pero... facer un dos Cabos e dos Faros, sí. Por lo menos poder poñer eso, uns 15 faros, máis ou menos. Creo que hai 3 en Galicia, pero o resto moita sorte. Teo é grande abondo. Sí. Por non pensar, mira, en Teo, como é todo isto? Teño unha compañeira, excompañeira da escola que marchou precisamente para Teo porque era ali. Conseguiu destino no colexio de Teo e sempre falaba de Teo e agora por fin poido achegarse ali. E de bancos máis bonitos do mundo, seguramente dese quizás Asa. O problema desas ubicacións é que como non está nunha estrada, ten que haber a foto ou a fotosfera. Cando son en zonas de estradas, rúas, avenidas, é máis fácil, pero bueno, pódense buscar. Afortunadamente existen as fotosferas. En cursos da clase, eu dou clase en primaria, se levo moitos anos dando clase en quinto e sexto de primaria, é dicir, a nenos e nenas de entre 10 e 12 anos. Agora estou precisamente este ano con un grupo de sexto de primaria. E de sitios onde vai a xente a facer a foto de Instagram. Certo, pois en Galicia hai varios sitios, incluso como é o lago este, non? Onde se meteron na auga. Esta lagoa que hai, como é? Onde está o Wolframio, non? Está na zona aí tamén da Costa da Morte. En Vilagarcía dou clase, non, vivo en Vilagarcía, dou clase, Monteneme, eso é, Monteneme. En Vilagarcía vivo, dou clase en Vilanova, que está aquí ao lado, en Ballón, non sei se coñecedes Pazo Ballón, pertence a Vilanova de Arousa, e eu traballo nunha escoliña que está, unha escola de, somos 110 alumnos, máis ou menos, xusto a 400 metros do Pazo. Esta escola o colexio de Ballón. E a miña escola desde fai xa 13 anos. Estou aí habituado ao sitio. Cerquiña de Vilagarcía. A verdade é que de Vilagarcía ali son 9 minutos de coche. 9 minutos de coche porque agora é fácil de sair de Vilagarcía e chegas enseguida ali a zona do Pazo Ballón, que se tedes ido unha vez, son uns viñedos inmensos. Un de museos. Teño un de museos de todo o mundo, pero de interior de museos. Tamén interesante. Metín algún galego, pero había de algún, por exemplo, o Museo do Pobo Galego, creo que apenas hai imaxes interiores. Fun buscando algúns museos máis, pero sí que teño. Podemos facer un día un de museos, pero mundial. Por suposto, de museos. Un de museos, un de teatros e cines, tamén estou facendo. E iso son un poquinho por onde vai ir a Canle nas próximas semanas, non? Con todas estas ideas vas facendo. Al final van saindo ideas, podense facer bastantes. Estive no hotel Novo Astur nunha Semana Santa por Vilanova. Novo Astur non me soa, pero en Vilanova, no que é o centro de Vilanova, sí? No que é Vilanova o centro, quizáis. Non sei, a verdade é que non coñezo, non me soa ese hotel. Novo Astur. Vilanova, o que é o centro, que é un sitio bastante pequeniño, pero é un sitio que tamén está tranquilo para dar un paseo, non está mal. Pode ser a casa de Valle Inclán tamén, se interesa. Vilanova ten esa fama de, ser o lugar de nacemento de Valle Inclán e dos irmáns Camba, especialmente Julio Camba, que foi un gran xornalista. Un gran xornalista a nivel de España, digamos, non? Interesante tamén ler a Julio Camba. Eu teño por aquí tamén algunhas cousas de Julio Camba, porque sempre está ben esa ironía. Non é que comparta ideolóxicamente moito con el, pero sí e dos Charlín, sobre todo dos Charlín. E dos Ouviña tamén. Te vou contar eu dos Ouviña, que non se fale ali en Ballón. Últimamente xa se fala menos. Afortunadamente son nomes que non están tanto nas conversas, pero sí que aínda está esa historia. Igual de museos galego, pero só os edificios. Sí, desde fora.
O Viña, bo xogador. E tan bo xogador que foi, Foi un fantástico xogador. Que tivo tamén mala sorte con esa lesión que tivo ali en Inglaterra, que creo que xogou un partido únicamente, non? Chegou, lesionouse, non puido seguir. Non é un xogador que tivese moita fortuna, Borja Oubiña. A verdade é que non. E tiña gran talento tamén. Creo que incluso chegou a ser internacional, non? Algún partido, creo que chegou a ser... En certo modo, recórdame a mí un pouco o caso de Brais Méndez, non? Desa cousa de, sí, internacional, chega aí, moito talento, e moita presión tamén, moita presión sobre él, e creo que a veces a xente tamén insusta, parece que se lles pide máis aos da casa que os de fora. Xogou internacional, non? Sí, creo que nos anos... creo que foi cando iba a ser a Eurocopa do 2008, non? Por sorte, Brais non tivo unha lesión moi grave, certo? Supoño que Brais Méndez estará un poquinho fastidiado por perderse a final da Nations League, non? Porque perdeu, iba a ir convocado. Estivo en Inglaterra, estivo no Birmingham City, creo, non? No Birmingham, no outro equipo de Birmingham que está o Aston Villa e o Birmingham. Creo que fichara polo Birmingham, xogou un partido, tivo unha lesión moi grave e xa non xogou máis. Pero sí que é certo que foi un gran xogador. Gran parte da súa carreira tamén foi co Celta en segunda, non? Xogou en primeira, nos primeiros anos. Eu creo que no ano 2004, cando xogou o Celta a Champions, el xogaba, non? Creo que xogou incluso en Londres, cando foi o Arsenal Celta, aquel de oitavos de final. Creo que xogaba con Antic, creo que chegou a xogar Borja Oubiña, xa xogaba de centrocampista. Naquel Celta histórico e histérico, non? Bueno, as cruzadas ao non ir Brais foi Gavi, non? Creo que foi... Como se chama? Este do Barcelona. Como se chama este lateral? Non me acordo de... Non foi Gavi, iba igual, non? Como se chama este do Barça? Sergio Roberto, non? Creo que foi Sergio Roberto que foi no lugar de Brais, penso, pola lesión de Brais, a lesión que tivo en Elche. Non foi por Llorente. Gavi foi por Llorente. A mí Gavi pareceme un grandísimo xogador, un rapaz moi novo, pero con habilidade, sabe xogar, loitador. Por lo que vexo, creo que é un xogador con moi bo futuro por diante, este Gavi, sendo un rapaz. A Brais foi por Llorente? A Brais foi por Llorente, vale. Foi dicir, Brais iba por Llorente, lesionouse Brais e entrou Sergio Roberto. Ten un futuro moi bo, sí, vese un talento, vese así unhas cousas que non lle ves a outros xogadores, non? Está, decir, sendo un rapaz tan novo que chega así a un partidos deste nivel e que fai o que fai, pois lóxicamente notase que ten talento, porque senón sería imposible, non? Realmente hai que ver aí un pouco Gavi e Pedri, que son dous xogadores tamén de certo estilo parecido, a ver si... Supoño que Barcelona, os barcelonistas tenían un pouco de ilusión de que poidan ser unha especie de Xavi Iniesta, non? Salvando as distancias, non? Salvando as distancias, pero quen sabe? Un espectáculo ver o xogar, sí. Por lo que se veu, a min, vamos, é un rapaz que dá gusto ver o xogar. Ten personalidade. O Barça ten futuro, van a mamar un par de anos, pero sí, si son capaces de aguantar a estes que van saindo. Ansu Fati tamén, ollo que a volta da lesión volve, parece que forte. Teñen xogadores, se o combinan con outros xogadores tamén de talento, pero valles costar tamén, porque agora mesmo teñen un problema gordo. Agora mesmo teñen un problema de que van perder moitos partidos, de que un equipo que a nivel na Champions é vulnerable, totalmente vulnerable, non creo que cheguen moi alá, e vai non ter moi complicado, económicamente moi complicado, fixeron unha xestión desastrosa, creo, e agora teñen que pagar a consecuencia. Non é somente de Messi, non? Creo que son moitas máis cousas. Claro, por estes novos ainda non teñen contratos tan desorbitados, non? Agora poden renovar
o equipo, pagaron os salarios máis normais, porque estaban pagando, creo que, barbaridades. Se os gestionan ben, nuns anos poden volver a ser top de Europa. E, sendo Barcelona o potencial que ten, o normal é que volva a pasar como xa pasou. Eu lembro un pouquiño o Barcelona da época de Gaspar, non? Que foi neses anos nos que tamén, bueno, fichases que fixeron, o equipo era bastante mediocre. Que era aquel tempo de Bogart, de Reisiger, de Rochenbach. Era un equipo bastante normaliño. E despois traen a Riquelme, Saviola, o equipo empeza a ser un poquinho mellor, ata que traen a Ronaldinho, non? Fichan a Ronaldinho, e Ronaldinho e todo Deco, cando o Barcelona empeza outra vez a collendo tamén esa, aproveitándose dos Iniesta, Xavi, e acaban convertindo, pois eso, un equipo super potente, quizás o mellor que dos últimos 30 anos. O límite salarial do Barcelona para o ano será metade do Madrid. Sí, entón, é dicir, como consecuencia disto. Claro, entón tamén é un problema que o límite salarial é como eso que moitos xogadores tiveron que baixarse o salario para poder encaixar, para poder dar a ficha a xogadores que tiñan no plantel. Bichedes o do Valencia, creo que o máis baixo de primeira, menuda mafia. Si o Valencia leva sendo mafia bastante tempo, non? O Valencia tamén é para escribir outro libro, non? Os propietarios, a afección cos propietarios, non sei como será, quédanos un poquinho lonxe o tema de Valencia, pero realmente ten pinta un poquinho a podre. Foi o que pasou co Valencia este ano. Si, o co Valencia tamén, claro, o Valencia tamén é outro equipo que eu creo que está vivindo unha etapa longa xa de declive, moitas cousas, comparado co que foi o Valencia dos anos, creo que ganou a Liga no 2004. Ten un límite salarial por debaixo do Celta, sí. Ostras, con estos dos límites salariales é un cachondeo, non? O Valencia, digo, o Valencia deses anos era un Valencia, bueno, foi 2 veces o campeón de Europa, campeón da UEFA, da UEFA, creo, campeón de Liga no 2004, uns equipazos impresionantes, unhas plantillas impresionantes, e nada que ver co que ten hoxe en día. Lembro pois, o Valencia de Silva, de Villa, aquel de Valencia era increíble, que o Valencia incluso de antes, non? Piajo López, Kili González, aqueles era un Valencia moi difícil de vencer, quizás o equipo máis difícil da Liga naquel tempo. Non sabía eu isto dos límites, é que tampouco entendo moito isto. A verdade é que eu sí que me gusta o fútbol, sigo o fútbol desde fai moito tempo, pero xa síntome bastante offside con isto dos límites salariais, de como funciona hoxe en día o tema do fútbol. Xa digo, eu quedei desfasado completamente noutra época. Moito límite salarial, pero non impediu o que fixo o Barça estes anos. Arruinarse, é certo, mas é certo, non o pensaran. É dicir, moito límite salarial, que se supón que é para garantir a xestión correcta dos recursos, pero arruína, entón, algo non funciona, non? Eu, como son seguidor dun equipo que era o Club Deportivo Ourense, que desapareceu e tiña unha débeda, non era moi grande, non me acordo canto era a cantidade, acabou desaparecendo. Cando ves o equipo que ten débedas de 400 veces máis que o Ourense e non desapareceron, pois digo, jolín, isto do fútbol non parece que vaya igual por todos os sitios, non? O Ourense desapareceu no 2014 por impagos e non eran tantos cartos. Realmente outros equipos que deben moitísimo máis, a Facenda, a Seguridade Social, os bancos perdoanlles a uns equipos sí, a outros non, dependendo de mil historias. Entón, o fútbol está como está tamén, non? O Celta estará no 2022 nos 66 millóns e o Valencia 65. Pois non ten ningún sentido, non? Como vai ter o Celta un límite, é dicir, o Valencia vai ter menos límite salarial que o Celta. Pero aquí non hai ninguna proporcionalidade, evidente, non? Evidente que non se comprende iso, non sei, haberá un motivo técnico, non? Pero de logo non comprende, non se comprende. Bueno, moi ben, non sei se Daniel anda por aí. Debes andar rico por aí para facer ya live. Non o teño aquí no... Vamos a mirar.
Se tal lle facemos a raid aí. Moita mafia, totalmente, moita mafia. Rincón de Daniel así está aí. Vamos a facer a raid a Rincón de Daniel que anda por aí, verdade? Ahora sí que está. Sí está, vale, moi ben, perfecto, pues nada. Imos de facer aí. Vamos aquí. Con Daniel, non? Así. Loco, me quiero equivocar. Imos para lá. A facerlle a visitiña a Daniel. Pois nada, moitas grazas, Javier. Eu encantado de que vos guste. Estaremos aquí o próximo xoves e a ver que inventamos. Recomendoche un podcast que pode que che guste de fútbol que se chama Paquetes. Pois anoto por aquí. Outro día estiven escoitando o podcast de Que cheira papá. Foi bastante entretido, estaba aquí eu ríndome eu só coas cousas que dicían, non? Coas cousas que comentaban do leñador, historias un poquinho escatolóxicas, pero bueno, estaban graciosas. Moi ben, anoto por aquí podcast. Vale. De fútbol, vale, moi ben. Fala de historias de futbolistas, fracasos, chanchullos, vale, moi ben. Pois un toquiño, pasañe por ali. Vale. Moi ben, pois nada, como sempre, un placer. En castelán, pero está ben. Bueno, hai que escoitar todos os idiomas. Farón en Twitch. O galla algún día farón en Twitch. Sería fantástico ter farón en Twitch. Farón en Twitch estaría moi ben. Un día se anima. Eu sería o primeiro seguidor número 1. Pois nada, como dicía, hasta loguiño, que vos vaya moi ben. E vémonos na semana que ven. Seguiremos vendo a ver que facemos de todas estas. Xa fixeches streams, sí, pero últimamente non? Xa fixeches, pero mellor, decir, na túa canle non están. Avisarás, faz ben. Por favor, avísanos cando fagas algún, avísanos e así podemos estar un tanto. Perfecto. Nada, que vos vaya ben a todos. Coidádevos moito. E boa semana. Aproveitad o tempo para facer cousas boas. Venga, apertas a todos. Veña. Chao, chao.